Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Imos dar logo comezo ca primeira das convocatorias, que é unha sesión extraordinaria e urxente que estaba fixada para hoxe ás 16 horas en primeira convocatoria, e para cal no punto primeiro da orde do día necesitamos a ratificación da urxencia da sesión, que, señor secretario, sometemos a debate. Téntese que por unanimidade. Perdón. Votos a favor da ratificación da urxencia. Costela Berta, PSOE BNG. Votos en contra. Queda ratificada a urxencia. Moi ben, no punto número 2 do orde do día sería a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira, que entendemos, señor secretario, que non se atopa na sala para tomar posesión. Según acordo xunta de portavoces, dos seguintes tres puntos someteríanse a debate o punto 3, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza municipal das terrazas e quioscos de hostelería. O 4 non se sometería a debate, solo a votación. E o 5 sí que se sometería a debate, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza xeral municipal reguladora de emisión e recepción de ruidos, vibracións e condicións dos locais. Houve unha petición por parte do compañeiro do BNG, Rubén Cela, respecto ao retirado punto 3 do orde do día, que o grupo de goberno, despois de consultarlo co concelleiro da área, mantén para debate. Entón, imos a comenzar logo co debate do punto 3, que sería a aprobación inicial da modificación da ordenanza municipal das terrazas e quioscos de hostelería. Jorge, a túa quenda. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Hoxe traemos modificación de tres ordenanzas diferentes que teñen que ver ca regulación de actividades. Dicen así na comisión municipal, na comisión informativa, reiteramos hoxe que son modificacións provisorias á espera dunha modificación de todo o que ten que ver cas actividades máis feita en profundidade. Entendemos que tanto o que ten que ver cos ruidos como cas terrazas require, despois dos cambios legislativos que ten habido, unha modificación con consenso e que poda dotarlle de estabilidade xurídica as dúas propostas, tanto a de actividades no que ten que ver os concertos como nas terrazas. Tal e como está estructurado o debate, empezamos pola ordenanza de terrazas, na que gustaríame recordar que desde o 2012 que hai a primeira aprobación da ordenanza de terrazas con distintas modificacións durante o ano 2013 e con unha posterior revisión durante o 2015 durante o goberno do PP, que non foi chegada a aprobar en pleno, é un asunto que xera distintas controversias e distintas opinións, e así se ven demostrando pois en todas aquelas reunións que se producen tanto ca cidadanía como ca Asociación de Hostelería. Dentro do Concello, durante estes 3 anos, a intención do Goberno de Compostela Berta era facer esa revisión. Como decía, a dificultade de atopar consensos internos entre os técnicos, funcionarios e das distintas visións que pode haber deste dereito ao desfrute do espazo colectivo por toda a cidadanía, e tamén, por outro lado, a ese dereito ou a esa concesión que o Concello lle fai a certos locais para a utilización do espazo público para ampliación deses locais comerciais. Pois hoxe traemos esta modificación, aproveitando xa pois que se traía tamén a modificación da ordenanza de actividades para regular o que ten que ver ca ambientación ou amenización musical dos locais. Digo que aproveitamos para traela porque había unha serie de defectos na legislación que era urxente adaptar a legislación. Os motivos para iniciar esta modificación da ordenanza de terrazas, pese a non ser esa ordenanza nova que debería nacer con máis debate, reflexión e consenso, ten que ver pois ca interpretación que se facía de certos artigos dela e tamén
coa adaptación á legislación actual. Os puntos que se traen en concreto, no primeiro punto son 6 as modificacións despois das aportacións introducidas na mesa da Comisión Informativa. Son 6 puntos os que modifica esta ordenanza de terrazas. Por un lado, no que ten que ver as terrazas interiores, en que na exposición de motivos e en todo o articulado fala de terrazas interiores e tamén nos espacios privados de parcela, unha interpretación e exposición adicional na que só fala de terrazas exteriores dá a entender, e así se estaba interpretando dentro do Concello, que non había esa posibilidade de facer terrazas no espazo interior das parcelas. Todos sabemos que dentro da nosa cidade hai espazos, sardíns, patios que son susceptibles de ser aproveitados por toda a cidadanía e entendemos que hai que dotar de seguridade xurídica a esas terrazas interiores que na actualidade non contan con ela. Polo tanto, sendo o espírito da normativa contemplar dentro dos permisos e autorizacións as terrazas interiores, o que se fai é unha modificación puntual na disposición transitoria para que esas terrazas interiores podan ser utilizables. O segundo punto ten que ver ca vixencia e renovación das autorizacións. As autorizacións de terrazas con peches estables ou con plataformas, según a normativa de terrazas, estaba prevista para facela por 10 anos, así se concederon neste tempo pasado, pero a Lei de Patrimonio que regula a posibilidades que ten o Concello para ceder espazo público aos distintos usuarios privados, establece un límite de máximo de 4 anos para esas autorizacións. A partir dos 4 anos tería que ser a través dunha concesión. Por lo tanto, o que se introduce é para adaptar a normativa á Lei de Patrimonio Estatal que regula as concesións de cesión de uso público, de solo público, perdón, limítase isto que estaba contemplado na ordenanza a 10 anos únicamente a unha cuestión de 4 anos. No punto terceiro, dando cumprimento a unha petición do Departamento por simplificación administrativa, propónse unha única intervención. Jorge, queres que che acumulo o tempo Sí, ca segunda quenda? Propónse unha única modificación por parte dos propietarios dos locais ao longo de todo o ano. Por lo tanto, queda esa única autorización tanto para cambiar número de mesas ou introducir distintos mobiliario. O punto cuarto resulta ben a conta dunha petición recurrente por parte da hostelería, que sería que a partir do horario de peche de recollida das terrazas se estableza un período de cautela de 30 minutos durante o cal os propietarios dos locais poderán recoller e barrer, non sendo período durante o cal podan ser sancionados por esa recollida. O punto quinto ven a supoñer pasar o que tiña que ser un trámite excepcional o recoñecemento. Xenerou algunha polémica e a min gustaríame aclarar que o punto quinto que procede é que a normativa habitual declara que o espacio da terraza será aquel que esté diante do local. A normativa actual expoñía que tamén podería haber no local colindante á dereita, no local colindante á esquerda e tamén do outro lado da rúa, nas rúas peoniles. Entendemos que este debería ser un criterio cando estuvera debidamente justificado e non a norma habitual, porque poderíamos atoparnos que nunha rúa que só haxa un 30% dos bares, pois pudera estar totalmente colapsada de terrazas dun lado a outro. Sigue estando co mismo criterio de reparto do espazo público nas plazas e nos espacios aos que den frente varios locais que se repartirá entre todos eles. E por último, o sexto punto é unha clarificación dunha ordenanza do artigo 17.4, donde se decía que a disposición do mobiliario é libre, pero que a interpretación estaba sendo que cando nunha mesa de dous poñías unha cadeira máis, pois había un problema de mala interpretación por parte de algúns departamentos, e o que se aclara de novo é que dentro dese número máximo de cadeiras e de mesas e da superficie máxima a ocupar poderá se dispoñer o mobiliario como mellor se entenda. Con respecto ao punto máis debatido, que sería ese quinto, no cal afecta a utilización do espazo fronte ao local, desde aquí queremos
queremos aclarar que si é necesario calquer corrección durante a tramitación poderá haber, pero que temos que entender que o espacio público é un dereito de toda a cidadanía e que temos que consensuar o dereito da cidadanía a disfrutar do espacio público ca posibilidade de que os locais de hostelería utilicen ese espacio público para o seu propio beneficio. Quedouche un minuto sendo moi generosos para a segunda quenda. Espera un momentiño, Rubén. Sí. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas, e tamén aos representantes da Asociación de Hostelería de Santiago, que hoxe tamén nos acompañan neste pleno. Eu lamento ter que comenzar lamentando que por parte do grupo de goberno non se tivera ben a proposta que desde o BNG formulábamos hoxe en xunta de portavoces, que non era outra que a proposta, desde o noso punto de vista razoável e razoada, de retirar este punto da orde do día. E facíamolo basicamente porque a proposta que pon hoxe en riba da mesa Compostela Aberta adoece, cando menos, de 4 problemas que para nós non son menores. O primeiro, formal, porque o noso grupo acaba de votar a favor da urxencia deste pleno para poder debatir algúns dos puntos que vamos a falar a continuación, pero desde logo este en concreto non estaría baixo ningún concepto xustificada a súa inclusión nun pleno extraordinario e urxente. En segundo lugar, porque claro, despois de 3 anos de goberno de Compostela Aberta e despois de anunciar tantísimas veces a reforma da ordenanza de terrazas, nós o mínimo que agardábamos era unha reforma estrutural e completa da ordenanza de terrazas. O que se nos trae aquí é exclusivamente a modificación duns puntos moi concretos e seleccionados unilateralmente polo grupo de goberno. Quero dicir con isto que o goberno escolleu uns puntos moi concretos a modificar e o resto seguirá sendo a ordenanza de terrazas do Partido Popular, que nós votamos reiteradamente en contra nas sucesivas modificacións que tivo por diferentes razóns. En terceiro lugar, nos creemos que non se pode escoller nin adrede peor momento para traer a debate este pleno municipal. Quer dizer, xusto en pleno verán, xusto cando hai moitos negocios en Compostela, que en grande medida a facturación global do ano depende do estado das terrazas. Isto hai que tramitalo, señor Duarte, en setembro ou en outubro para poder aprobar para o ano seguinte. O que non ten ningún sentido é, en mediados do mes de xullo, ter un debate deste calado e das repercusións que ten isto aquí. E en cuarto lugar, e non menos importante, mire, eu creo que isto ten a importancia e a repercusión suficiente como para intentar abordalo co máximo diálogo e consenso posible. A mí non me parece presentable, señor Duarte, que, por exemplo, houbera unha interlocución que me consta, polo menos fluida e continuada, co sector para abordar unha problemática específica como foi a dos aforos, e que non houbera a máis mínima interlocución co sector para falar disto. Pero que non é que tiveran vostedes nula interlocución co sector para falar disto. É que lle quero lembrar, señor Duarte, que vostedes son un goberno en minoría. E ni siquiera tivo unha interlocución cos grupos da oposición, polo menos non a tivo co grupo municipal do BNG. Para plantexarnos, queremos cambiar isto, que opinades, e que nos fan falta os vosos votos, senón non sale. Digo eu que é o mínimo que se pode exixir. Diálogo e interlocución co propio sector e diálogo e interlocución cos grupos que precisan para viabilizar calquer cambio deste tipo. Nos creemos que, desde logo, é un tema o suficientemente serio e da importancia necesaria para que se abordara con toda a profundidade, con diálogo e consenso, e tamén abordando algúns dos problemas estruturais que hai nesta materia que non se abordan nesta reforma puntual, fundamentalmente por dúas razóns. En primeiro lugar, porque en Santiago hai máis de 400 terrazas, e iso quere dicir que hai moitos postos de traballo directos, pero tamén moitos postos de traballo indirectos vinculados a esa explotación e, polo tanto, os recursos de moitas familias do noso concello que dependen de decisións que se poden tomar ao respecto. E, en segundo lugar, porque para nós é moi importante o espazo público, temos debatido aquí moitas veces, e nós, por suposto, que cremos que no caso de contradición entre o uso privativo e o uso público do espacio público, que, por suposto, debe primar sempre o uso público. Pero tamén cremos
que o problema onde está situado hoxe en día non está precisamente en como está abordando o goberno municipal. Eu creo que hai incumplimentos agora da actual normativa pois que non se persiguen e non se corrixen. E, en cambio, creemos que hai determinadas cousas que se plantexan na proposta que fai o grupo de goberno que van a crear criterios, cando menos, máis arbitrarios e, desde logo, que poden crear agravios comparativos que non son precisamente pequenos. Nos valoramos positivamente que se acolleran dúas emendas que o noso grupo fixo a esa proposta, en concreto, precisamente, para que figurara na ordenanza que non se pode multar a un local que teña un módulo dunha silla e 4 cadeiras porque en vez de 4 estén 5 persoas tomando un café, unha cousa de sentido común pero que non estaba clara e, por tanto, a forma de que quede clara e que quede fixada na ordenanza. Valoramos positivamente tamén que ese intervalo, esa proposta de intervalo de 30 minutos despois do período de peche das terrazas para que os profesionais da hostelería poidan recoller, pero desde logo creemos que é unha ordenanza insuficiente en moitísimos aspectos, que non é o momento para abordala e que, como decía antes, implicaría decisións de moi difícil cumprimento despois a nivel práctico e moitas outras moi arbitrarias como é a nova normativa en materia de fachadas. Polo tanto, nós o que imos facer hoxe é facilitar que a posibilidade de interlocución e de proposta que non se lle deu ao sector antes do día de hoxe a poidan ter a través do procedimento regulado de alegacións no período de exposición pública e, en calquera caso, nos reservamos a nosa posición de voto definitiva no pleno de aprobación definitiva desta ordenanza. Por tanto, nos vamos a estar moi expectantes a que o que ten que dicir o sector e outros axentes sociais implicados na cidade que de seguro terán moito que dicir sobre isto e, en función de como vayan esas cuestións, valoraremos no seu día cal será a nosa posición definitiva. En calquera caso, e remato, creo que teñen moito sobre o que actuar incluso ca normativa vixente. E é aí onde hai os principais problemas. O que non pode ser, evidentemente, é que por ir cun carrito de bebé non poda pasar por un espazo público. E hai cousas nas que xa se podía estar actuando e non actúan. Entón, antes de xerar novos problemas, intenten solucionar algúns dos que xa hai. Moitas grazas. Tamén che acumulei o tempo, Rubén. Quedaríache un minuto tamén para a segunda quenda. Grazas, señor alcalde, compañeros e compañeras de corporación, moi boa tarde. Ben, o Bloque Nacionalista Galego efectivamente propuso a retirada deste punto de orde do día na Xunta de Voceiros. O Grupo Municipal do PSDG o solicita en pleno. O solicita en pleno que se retire este punto, señor concelleiro, fundamentalmente por unha expresión que ten vostede manifestado agora na súa intervención, na que decía que non fixeron ou non puideron facer, según vostede, unha modificación máis ampla desta ordenanza de terrazas porque faltaba debate, faltaba reflexión e faltaba consenso. Por lo tanto, en base a esa falta de debate, reflexión e consenso, nos solicitamos que se retire este punto da orde do día. Tamén quero dicir que, reflexión, despois de 3 anos, supoño que o grupo de goberno faría bastante reflexión ao respecto desta cuestión. Debate, diálogo e consenso, non sei co resto dos grupos, non sei co sector, pero dende logo co Grupo Municipal Socialista non. Nos enteramos unha vez máis, é bastante habitual en cuestións de Compostela Verde, de maneira moi particular en cuestións da súa concellería, que nos enteremos pola prensa. Por lo tanto, o primeiro contacto que tivemos ca información foi pola prensa. Somente tivemos un contacto previo, cando nos pediu que apoyáramos a urxencia para poder debatir no pleno esta reforma ou esta modificación. E nós a verdade é que temos votado a favor, non porque entendamos que despois de 3 anos de goberno, porque non estamos ao principio do mandato, levamos a 3 anos, queda menos dun ano de mandato, non se tivera tempo de traer axeitadamente unha reforma desta terraza, que, por certo, quero lembrar tamén que nos votamos en contra das diferentes reformas que introduciu o Partido Popular nesa ordenanza de terrazas, pero nos entendemos que despois de 3 anos non hai urxencia. O que pasa é que nos entendemos que non vai ser polo Partido Socialista que se remate este mandato e que non teñamos unha reforma axeitada e completa da ordenanza de terrazas.
Temos que decir tamén que é un serio problema porque máis alá da relación con o noso grupo non ten habido participación na tramitación da ordenanza. Mire, si acudimos á Lei 1/2016 de Transparencia e Bon Goberno, imos ao artigo 9 e a letra C, que habilita a posibilidade que teñan as persoas de remitir suxerencias e a forma de facelo cando comeza a tramitación ou inicio da tramitación da elaboración dunha norma, e se vamos a Lei 39/2015 de Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas no seu artigo 133, cando fala de participación dos ciudadanos nos procedimentos de elaboración das normas con rasgo de lei e regulamentos. En o número 2 di que hai que publicar o texto no portal web para dar audiencia aos cidadáns afectados e recabar as aportacións adicionais. Nos entendemos da interpretación destas normas que o que teria que ter feito o Goberno de Compostela Aberta é colgar o texto previo a traerlo a este pleno na páxina web para poder precisamente acadar esas propostas, esas aportacións de todos os interesados, tanto do sector como da propia veciñanza, que tamén o é. Pero asumindo mellor opinión en dereito, respetando esa mellor opinión en dereito e someténdonos esa mellor opinión en dereito, o que non di a lei é que non se poda facer. Asumamos que non obriga, pero non di que non se poda facer. Por lo tanto, eu teño unha pregunta. Diante desta elaboración, desta norma, onde queda a promesa de que imos traer un concello con paredes de cristal? Esa é a primeira pregunta que a mí me gustaría que me respondaran. O seguinte ten que ver ca súa intervención cando fala de que en realidade é unha proposta de ordenanza provisoria. Bueno, eu supoño que o que quere decir é que é parcial, porque provisoria sería que o fin de semana que ven pois a van cambiar. É parcial, claro. Decir que trae unha proposta parcial despois de 3 anos de goberno, eso tamén o teñen que explicar. Mais alá, para nós non resolve para nada o problema das terrazas con peche. Eu vou dicir claramente, como a de Alamedo de Fontesequeira, porque neste pleno mandato anterior nos criticamos ao goberno do Partido Popular por dar as licencias e por permitir esas terrazas. E nos esperábamos que se cumprira, entre outras cousas, o que decían vostedes cando non estaban no Concello, que esas terrazas eran unha defexo e que non se podían permitir. Claramente eu preguntei na Comisión de Urbanismo onde se levou esta proposta e dixeron que esta proposta que traen non eliminaba esas terrazas nin facilitaba a eliminación desas terrazas. Faltaría tamén clarificar algúns puntos, non? Na páxina 3, a nova redacción da disposición derogatoria única di que se autoriza sin comprobar os ruídos e que despois se revocaría se esos ruídos existen. Claro, a pregunta é, bueno, cal é a metodoloxía para avaliar posteriormente que non se, que se producen os ruídos? Vai ser vía denuncia? Vai ser vía inspección de oficio? Ligado ao anterior, na páxina 5, cando falan da nova redacción do artículo 6.1, cando fala de debería facerse sen causar molestias aos veciños. Bueno, cal é a interpretación de molestias aos veciños? Que debemos entender por molestias aos veciños? Estou me referindo obviamente a cando se retiran as terrazas, porque remata o tempo de telas en funcionamento, non? Claramente se incorpora un concepto xurídico ambiguo. Na páxina 6, ca nova redacción do artigo 16.5. Home, non sería mellor manter a redacción original e incorporar o dereito dos colindantes a revocar a súa autorización sen efectos indemnizatorios? Pregunto. Non digo que teña que ser así, pero pregunto se reflexionaron ao respecto disto. Valoraron verdadeiramente a posibilidade da preparación de gastronomía tradicional galega como existe en outras cidades, onde, por exemplo, en Ourense está recollido na ordenanza sobre venta ambulante, pero a ordenanza de terrazas non impide. Por todo isto, a nosa posición vai ser de abstención. Pero vai ser de abstención por un motivo. Para facilitar un debate, un análise, ese diálogo do que falaba o señor concelleiro, e que non o permitiron mentres o elaboraban. Pero en absoluto teñan a máis mínima idea de que esta abstención vai continuar cando se tralla a aprobación definitiva. Moitas grazas. Un minuto tamén, Paco, para a segunda quenda. Señor Agustín Hernández. No, Teresa, disculpa. Buenas tardes. Nos encontramos hoy, después de 3 años de gobierno de Compostela Abierta, ante la modificación de una ordenanza
que se nos dice que es provisional y que llega a aprobación al Pleno, como ya se ha visto, sin un mínimo de consenso, ni con el resto de los grupos políticos, ni con el sector. Como siempre, este Gobierno, bastante de la chapuza y de lo provisional, nos convoca a una comisión extraordinaria en la que por primera vez podemos establecer un mínimo diálogo sobre el asunto y en la que finalmente se acuerdan incluir 2 modificaciones en el texto. Una para introducir un criterio interpretativo que no era tan evidente cuando había resultado necesario redactarlo, y una modificación en la redacción de un artículo que era claramente equívoca, cuando lo único necesario era trasladar lo que decía la ley. En resumen, después de 3 años se trae una modificación de 5 artículos finalmente y de una disposición derogatoria. De los artículos, uno de ellos es una adaptación legal, que ya es de aplicación directa, y el resto de las modificaciones tienen pocas repercusiones y no abordan los verdaderos problemas de la ordenanza. Es más, crean nuevos problemas. Para mí, los principales problemas están en la modificación de la disposición derogatoria. La explicación es la que afecta a las terrazas en suelos interiores. La explicación de la modificación viene a decir que había problemas que me constan, para que las licencias de las terrazas en los espacios privados interiores. Y la solución es igualarla a las terrazas exteriores. Esto es un claro error, ya que las terrazas interiores deben formar parte de la licencia del local, habida cuenta de que su instalación afecta al aforo del mismo y a los flujos de evacuación. La solución correcta no es tratar estas terrazas interiores como las exteriores. La solución correcta es excluir las terrazas interiores del ámbito de la ordenanza y tramitarlas dentro de la licencia del local. Esto, que está recogido más o menos en el texto explicativo, queda fuera del texto de la ordenanza, con lo que a buen seguro va a generar expectativas en una tramitación y nuevos problemas. Más criterios interpretativos y muy probablemente diferentes tramitaciones según sea quien sea el solicitante, en resumen, arbitrariedad. Además, la disposición añade un párrafo en el que se indica que la autorización, no la licencia, estará condicionada a la ausencia de molestias, que se probarán con una medición sonométrica que se liquidará al titular de la terraza. Entiendo, por tanto, que está previendo una tasa por medición sonométrica. Pero ¿dónde está la propuesta de creación o modificación de la ordenanza fiscal que incluya esta tasa? ¿Dónde está el estudio económico? ¿Cómo se liquida? ¿Cómo se recauda si no se paga? Entendemos que modificar una ordenanza que tiene efectos económicos, y este caso lo tiene, sin un estudio económico ni informe de intervención, es incorrecto. Luego viene la modificación del artículo 27.4, en el que, como hemos dicho, se adapta la ordenanza al artículo 92.3 de la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas y a la Ley de Patrimonio de Galicia. En este caso, el texto que se nos trajo a comisión era claramente desafortunado, es decir, llevaba a claro error. Al final se acordó rectificarlo trasladando el texto de la ley, que era bastante más claro. Se modifica también el artículo 4.8 para limitar el número de las modificaciones de las autorizaciones a un anual. En este aspecto estamos totalmente de acuerdo. Nos parece que facilita la gestión de las terrazas. Se modifica el artículo 6, añadiendo un nuevo párrafo que otorga al responsable de la terraza 30 minutos para retirar la terraza. También con esto estamos de acuerdo. Se modifica el artículo 16 y aquí, en nuestra opinión, está el segundo error grave. Se propone como lugar preferente que la terraza esté adosada a la fachada, en contra de lo previsto en la normativa de accesibilidad. Se limita la ocupación del frente de los locales y no se hace ninguna reflexión sobre el uso del espacio público y sobre la necesidad de analizar los usos peatonales y la limitación de ocupación por criterios de usos y no porque sea una fachada de un local o de otro, que tiene mucha menos importancia. Este es el debate de fondo que hay que dar. Pero Compostela Abierta renuncia a entrar en el fondo en todo el mandato. Los reyes de la recuperación del espacio público para la ciudad no se atreven a reflexionar sobre esto. Son ustedes los reyes de la demagogia, pero luego no tienen ninguna aplicación práctica. En comisión se acordó también, afortunadamente, incluir el criterio interpretativo sobre la posibilidad de mover el mobiliario dentro del espacio aprobado dentro del texto, lo cual es un acierto porque no estaba previsto incorporarlo y lo que se habla es necesario convertirlo en ley.
En la tramitación no se dice expresamente que no es necesario someter a la ordenanza, se dice expresamente, perdón, que no es necesario someter la ordenanza a informe de intervención. Como ya he dicho, no estamos de acuerdo con este aspecto porque se prevé una liquidación por una prueba. Conclusión. Modificación de 4 artículos y una disposición, 2 de los cuales suponen un empeoramiento. Modificación en comisión de 2 aspectos. Ninguna propuesta para adaptación de la normativa a la ley de accesibilidad y el uso del espacio público. Y a nuestro criterio, una tramitación incorrecta. Por todo lo expuesto, nosotros vamos a votar en contra. Bueno, por recapitular, a Teresa quedaronlle 2 minutos e o resto dos portavoces 1 minuto. Digo isto porque nos asustamos, pero temos este pleno, temos o seguinte, e hoxe había peticións de que non. Vale, entón... Espera un momento, Jorge. Jorge, túa quenda. Bueno, gustaríame aclarar varias cousas. Esta modificación é para as novas solicitudes. Entendíamos que era necesario marcar ter un regulamento estable, é para as novas. Aí a mí tamén me gustaría haber estudado con máis profundidade o tema das existentes, das que están con peche estable. En caso de revocación de alguna desas terrazas con peche estable, as que sempre nos opusemos, habería que indemnizar por ser contempladas con 10 anos. Por lo tanto, ahora mismo non é un escenario que abordemos a indemnización a toda esa xente que ten unha concesión por 10 anos e que, por lo tanto, o que propoñemos é que non podan seguir concedéndose por máis de 4 anos. Hai un grave problema nesta cidade con todas as terrazas interiores que están ilegais e creo que hai que decirlo claro e hai que modificalo e canto antes posible, canto antes mellor. Por lo tanto, era unha cousa que había que resolver. E había 2 peticións que eran da Asociación de Hostelería moi claras e concretas. A do mobiliario, poder ordenar o mobiliario e ter esa media hora de peche. Por lo tanto, esas 2 peticións que nos fai a Asociación de Hostelería introdúcense. Por lo tanto, eu creo que é importante poder avanzar e mellorar esta ordenanza. Agradezo a posibilidade de seguir no debate e tendo a man para buscar a mellor fórmula para consensuar esa solución, pero por desgracia non temos os consensos necesarios para esa modificación total. Por lo tanto, como non temos esos consensos para modificación total, pagamos este que realmente resolve algúns problemas que son moi importantes neste momento. Rubén. Sí, moi brevemente. Eu creo que non habría ningún problema, en todo o contrario, en retirar hoxe este punto, en sentarse co sector, en sentarse cos grupos políticos, en facer ben os deberes, en traballar ben as cousas, e traer en setembro unha boa proposta. Bueno, creo que empecinarse no error, pois só pode levar a aumentar ese erro. Alá vostedes, a oportunidade deixamos ya en bandexa. Dito isto, bueno, quero puntualizar unha cousa. O señor Duarte fixo unha afirmación aquí moi rotunda que non é certa. Quer dicir, isto non é de aplicación para as novas licencias e poderémoslo comprobar na vía práctica. Non, señor Duarte, non vai ser só para as novas, entre outras cousas porque, bueno, poderemos, o tempo dará e quitará razóns. Eu, en calquera caso, creo que o que deberían abordar a serio sería unha revisión estrutural da ordenanza, abordar o problema de fondo que é o da accesibilidade e o da mobilidade peonil e estudar ben as consecuencias que no papel poden sonar moi fáciles e no terreo práctico son moi complicadas, moi arbitrarias e que poden crear graves perxuicios como a nova normativa en materia das fachadas, que creo que non tivo nin a reflexión nin o estudio técnico suficiente. Paco. Pero nos preocúpanos que algunhas das cuestións que se plantexan nesta reforma non podan dar lugar a unha arbitrariedade na súa aplicación práctica. Decía o concelleiro de Espazos Cidadás que probablemente necesitaba ser estudiado con máis profundidade. Home, despois de 3 anos de estudo, máis profundidade casi nos vai levar a novela de Julio Verne, non? Viaxe ao centro da Terra. E, por último, eu insisto, a nos parecenos unha reforma insuficiente, que non tivo participación, sen consenso, sen debate, sen abordar problemas serios. Non digo xa resolver, abordalos, e, polo tanto, insisto, nos compartimos a proposta e nos insistimos nela, retiren este punto de orde do día e traian unha ordenanza reformada, seria, que aborde os serios problemas que tiña anterior a que está neste momento vixente e poderemos falar nese sentido. O noso voto vai ser abstención para
forzar e facilitar ao sector e aos veciños esa participación que non se lles permitiu durante a elaboración deste texto. Gracias. Tareixa, non queres? Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da aprobación inicial da modificación da Ordenanza Municipal de Terrazas e Quioscos de Hostelería. Votos a favor. Postela aberta. Votos en contra. Popular. Abstencións. PNG, PSOE. O punto número 4 Quedaría aprobada. Pleno extraordinario. Aprobouse en xunta de portavoces non sometelo ao debate, co cal o someteríamos á votación, señor secretario. Votos a favor da aprobación inicial da modificación da Ordenanza Municipal Reguladora de Tramitación das Licenzas Urbanísticas e outras formas de intervención administrativa. Votos a favor. Unanimidade. E pasaríamos ao último punto desta convocatoria extraordinaria, que é a aprobación inicial da modificación da Ordenanza Xeral Municipal Reguladora de emisión e recepción de ruidos, vibracións e condicións dos locais. Jorge, 5 minutos, primeira quenda. Boas tardes de novo, e vou utilizar a mesma palabra que utilicei antes, modificación provisoria, aínda que posiblemente en palabras de Paco Reyes podería ser parcial, e vamos a explicar por que facemos esta modificación provisoria, que é o título que lle demos, aínda que tamén podría ter esa interpretación. A modificación é en relación co control dos espectáculos públicos e protección contra o ruido para dotar de seguridade xurídica e favorecer a simplificación administrativa no ámbito da disciplina urbanística municipal. Durante os últimos anos ten habido un gran cambio legislativo desde a aprobación por parte da Comunidade Europea do marco das actividades, pasar de ter unha comprobación dunha licencia a ser unha declaración responsable que cristalizou na normativa que sería a Lei de Emprendemento, a Lei 9/2013, aprobada ou desenvolvida polo regulamento aprobado no ano 2016. Ademais deste cambio de criterios en canto ás actividades, hai outros dous puntos en materia de ruido, un que non temos normativa propia de ruido que hasta o ano 2015, desde o ano 2001 que hai unha directiva europea non cristaliza hasta o decreto 106/2015 de 9 de xullo esa normativa de ruido, e despois con respecto ao control dos espectáculos e actividades temos a introducción, a novedade legislativa da Lei 10/2017 de 27 de decembro que entrou en vigor definitivamente o 2 de xullo. Decía que este novo marco legislativo o que nos obriga é actuar para intentar resolver certas cousas que poden beneficiar os administrados, entendendo que sería necesario unha revisión en profundidade de todas as leis que afectan as actividades e poder ter un marco normativo estable e con seguridade xurídica. O que facemos é anticipar aquelas medidas que entendemos que supoñen un beneficio para estas actividades. O obxecto desta reforma ten que ver cas actividades que se poden desenvolver no interior dos locais. Para nós é importante asimilar que a música é algo que ten que ver ca cultura, coa parte que é idiosincrasia desta cidade, e que para a normativa debería ser indiferente se a amenización ou ambientación musical que hai nesos locais ven por vías de música en directo ou por equipos reproductores de música. Ao longo de todo este tempo, nestes últimos anos, temos comprobado unha gran complexidade para poder regular precisamente estas actividades e a emisión de música nos locais que, por desgracia, están pendientes todavía dunha revisión do catálogo de locais e que na actualidade son 5 grupos, pero que no grupo 1, na actualidade, non permitía nin a ambientación musical nin a amenización. O que introducimos hoxe, e creo que un dos puntos fundamentais, é a aclaración de que nos locais de calquer categoría, desde café, bar especial ata café, concierto ou discoteca, pode haber amenización ou ambientación musical tanto por equipo reproductor
con altavoces ou a través de música en directo. O importante, a partir de ahora desta modificación, entendemos que é o nivel de illamento que teña ese local e tamén o nivel de emisión, de tal forma que garanticemos que o ruido que sae cara ao exterior non produce molestias ao cidadán. Pero entendemos que tanto se é música en directo como se é música grabada, sempre cando se cumplan unhas condicións de aillamento acústico e de posible control a través da instalación de sonógrafos, bueno, pois quedaría garantizado ese dereito ao descanso dos veciños e esa música non produciría molestias. Na comisión que tivemos o martes introducimos unha aclaración para que estes locais, precisamente de Grupo 1, Café Bar, pois realmente podan contar con este nivel de aillamento, este nivel de emisión, que sempre cando teñan un maior nivel de aillamento permitiría tamén facer concertos ou ter ambientación musical a través de altofalantes. Digamos que son modificacións de 4 artigos que van un pouco nesa liña. Un deles ten que ver ca disminución da altura para poder aumentar a insonorización. Entendemos que é fundamental mellorar a insonorización para ter menos molestias no exterior. O outro fundamental creo que ten que ver con esta clarificación do concepto do que é a ambientación musical, que non ten por que ser o elemento diferenciador que sea música en directo ou música grabada e emitida en calquer das súas variables. Por lo tanto, é unha aposta clara a música en directo nos locais e unha aposta clara para que os veciños non sufran as molestias a través do control con sonómetros e da millora do aillamento acústico en todos os locais. Gracias, Jorge. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, a diferencia do punto anterior, nesta ocasión o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego pois vai a votar favorablemente a esta proposta, non? Por entender que pode favorecer pois o casamento de dous lexítimos dereitos pois dun xeito razoável e pautado, non? O dereito ao descanso da veciñanza e o dereito ao acceso a unha oferta cultural de calidade e históricamente importante en Compostela como é o da música ao vivo, non? Importante, por suposto, en termos culturais, tamén importante en termos de imaxe de cidade e, por suposto, tamén importante en termos económicos e laborais, non? Que queremos suliñar no día de hoxe? Pois ben, que o que se vai aprobar hoxe puidémolo aprobar hai tempo, non? Desde logo en termos moi similares aos que se van aprobar pois no pleno de hoxe, non? E o que se ven a demostrar é que a diferencia do que o goberno municipal lle trasladou ao sector e a opinión pública, pois non era exclusivamente a Xunta de Galiza quen tiña a capacidade de intervir neste conflito e de regularizar pois a música vivo en Compostela, non? A través, como se decía, da revisión do catálogo da nova lei de espectáculos, senón que o Concello pode e o vai a facer intervir pois en termos similares aos que se está facendo, por exemplo, no día de hoxe, non? Como o BNG pois dixo durante todo este proceso, pois a modificación do catálogo é unha vía, pero non é a única vía, non? E hai dúas cuestións, eso sí, puntuais do que propón o goberno municipal que nos plantexan algunhas dúbidas, non? En primeiro lugar, a capacidade real do Concello para cumplir e supervisar o que vai aprobar, non? O tema dos sonógrafos veremos no futuro como se controla, como funciona e que problemas pode haber nos locais da categoría que acaba de facer referencia o señor Duarte. Hai unha segunda cuestión que en termos de laboratorio pois, a mí me parece moi correcta, pero en termos administrativos e legais plantéxame serias dúbidas, e é a posibilidade pois, de reducir até en un 10% a altura mínima de 2,5 metros para insonorizar edificios no caso de estaren catalogados, non? A pregunta é simple, quero dicir, pode unha ordenanza municipal exceptuar unha norma de rango superior? Sinceramente, coido que non. E fago unha segunda pregunta derivada da primeira. Que pasaría se un hosteleiro ou unha hosteleira decide
insonorizar un local incumprindo eses 2,5 metros e alguén denuncia a ese local. Vai estar salvagardado en base a ordenanza ou está incumprindo unha normativa de rango superior? Bueno, eu creo que ese tipo de cuestións non son menores e que se deberían clarificar antes de poder provocar algún perjuicio que despois dificilmente sexa reparable, non? Moitas gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois, neste caso, similar ao debate anterior, pois claro, nos seguimos dicindo que reflexión tivo que haber bastante durante 3 anos, pero que debate e consenso, pois, dende logo, con ese grupo non houbo. Seguinte, ben, nos o que plantexamos é que o problema, o dixemos así incluso públicamente, de que fundamentalmente o problema nos o atopamos no actual catálogo da lei, e ademais así o dixemos no Parlamento, así presentou o Grupo Parlamentario Socialista varias iniciativas nese sentido para modificar o catálogo. E o que dixen na comisión foi que sería interesante un informe de asesoría xurídica que dera o conforme con que non habería incompatibilidade con esta ordenanza e co catálogo, é dicir, que cumprindo esta ordenanza podería darse lugar a solución da ambientación nos diferentes locais, non? Non sei se a enviaron por algún motivo eu estou despistado, pero de verdade que non a recibín. Non sei se a temos, pero de verdade que eu non a recibín. Ben. Algunas cuestións técnicas. Na páxina 3, cando falan da modificación do artigo 44.6, nos entendemos que é redundante co 42.2. Con respecto a modificacións que se fan do artigo 47.1, nos diríamos que ollo cas vibracións, porque claro, das veces o problema dos veciños non é exclusivamente a música. A veces o que teñen é un problema cas vibracións e pensan que é a música. Entón, a mí gustaría máis saber se iso tamén está contemplado, non? Despois sería bo ter moi claro o prazo para adaptar os locales existentes e a forma de verificación. Co que fai referencia a modificación da exposición adicional terceira a sustitución de edificios catalogados por ámbitos de protección, quero dar por sentado que non existe ningún edificio catalogado fora deses ámbitos de protección, porque se existiera algún deles, a pregunta sería se queda fora da excepción que se regula nesta disposición, non? Na disposición adicional quinta, a verdade é que se suprime o artigo 44.3, pois quedaría sen efecto, non? A nos preocupanos tamén a metodoloxía para garantir o cumprimento. Nos entendemos que sería importante ter traído esta modificación de ordenanza cun informe, neste caso entendemos, do xefe da policía, que dixera que conta cos medios materiais e humanos para poder facer cumplir, para levar adiante o cumprimento desta ordenanza, ou ben, de non ser así, presentar un programa con vencellamento orzamentario asociado para poder garantir efectivamente o cumprimento, non? Gracias, Paco. Alejandro. Gracias, alcalde. Buenas tardes, concelleiras, concelleiros. Se somete hoy a la consideración del Pleno una modificación de la ordenanza de ruidos, una modificación que cabe calificar de sorprendente, de preocupante y de alevosa, como ahora explicaré. Y he de advertir que hoy no venimos a hablar aquí de música, señor Duarte, palabra ciertamente de resonancias sugestivas donde las haya. Hoy venimos a hablar de ruido. La música, cuando contra la propia voluntad se oye deformada a través de las paredes y fuera de su escenario, no es música, es ruido. Y el ruido es un asunto mayor. El ruido no es un motivo más de insatisfacción ciudadana. Desde la perspectiva de las competencias municipales, un motivo de insatisfacción puede ser la falta de aparcamiento, la antigüedad del transporte público, la elevada carga fiscal, el mal servicio de recogida de basuras, las fochancas. Pero el ruido, como advierten algunos vecinos, a mí me lo repiten con insistencia, no es un motivo más de insatisfacción ciudadana, es algo más, es un drama, ¿no? Un drama que afecta a los derechos fundamentales de las personas, a la inviolabilidad acústica de los domicilios, a su salud, a su propiedad. Aunque en Santiago solo hubiera 4 personas que padecieran en sus domicilios las emisiones del ruido asociado al ocio, el ayuntamiento debería reaccionar con sensibilidad, con compromiso y con decisión,
puesto que el sufrimiento de quien padece el ruido es terrible, y en este punto les recomiendo un reciente artículo del doctor Labella en un medio de comunicación local, que es un magnífico artículo y escrito además por un profesional que entiende. Yo pienso hoy, desde luego, pues en esa vecina de la calle Entre Muros que tiene que medicarse para descansar, pienso en la chiquilla que vive en la calle República Argentina y que tiene que trasladar el colchón a la cocina del primer piso en el que vive, pienso en la joven opositora de Los Laureles que tiene que trasladarse de vivienda 3 días a la semana, o pienso en los vecinos de Alfredo Brañas que tienen que dormir con tapones en los oídos. Es cierto que hoy en Santiago pues hay menos ciudadanos que sufren los efectos del ruido de los que había pues hace unos años, en los tiempos de los autodenominados gobiernos de progreso, pero sigue habiendo muchos ciudadanos que padecen el ruido, especialmente el ruido nocturno. Yo supongo que algunos de ustedes no saben de lo que hablo y les deseo que les dure la suerte. Hoy, como decía, someten a la consideración de este Pleno una modificación de la ordenanza de ruidos, de una ordenanza que nació con el propósito de prevenir las inmisiones que no proceden de la calle, sino que proceden de los propios locales de ocio, que a día de hoy pues son las menos a día de hoy. Esta modificación es sorprendente por 2 motivos. Veamos el primer motivo de sorpresa. Si, tal y como afirmó el Gobierno municipal hace unos días en el seno de la comisión correspondiente, esta modificación de la ordenanza habilitará la música en directo, ¿por qué no la trajeron antes? ¿Y por qué se pasaron meses culpando a la Xunta de Galicia? Reconocen entonces ustedes ahora que el problema principal no era el catálogo de la Xunta. El problema principal pues estaba en la propia normativa municipal. El problema, ciertamente, para la música en directo era esencialmente pues la falta de adaptación de los locales a las medidas que venía exigiendo la normativa municipal para realizar dicha música en directo, esto es, para ser café concierto. Y lo que hacen ustedes ahora, bueno, pues es rebajar las condiciones exigidas para la producción de esa música en directo. Pero el segundo motivo de sorpresa es el gran motivo de sorpresa, es que vayan ustedes mucho más allá de lo esperado, mucho más allá de lo reivindicado apenas por nadie, pues ustedes promueven ahora un cambio inesperado, un cambio radical y un cambio, bueno, pues que lógicamente suscita preocupación entre muchos vecinos, ¿no? Con la modificación que ustedes presentan, pues un sencillo bar podrá emitir música amplificada más allá del hilo musical que hasta ahora se permitía en los establecimientos del Grupo 1. Este cambio es toda una sorpresa y es el gran cambio que incluye esta propuesta. Este es el gran cambio. Hasta ahora, el debate se centraba en si debía permitirse la música en directo en locales presumiblemente insonorizados del Grupo 2 que no contaban con una licencia específica de café concierto. Ahora el debate es de mayor calado. Es si deben permitirse las actuaciones en directo amplificadas en sencillos bares y cafeterías del Grupo 1 que no van a contar con grandes medidas de aislamiento. Y es también y sobre todo el debate si debe permitirse la música amplificada, más allá del convencional y tradicional hilo musical, en cualquier bar o cafetería que no va a contar con grandes medidas de aislamiento. La actual ordenanza, que procede, como digo, de los autodenominados gobiernos de progreso, ha venido permitiendo la música amplificada solo en los locales del Grupo 2, porque les exigía una especial insonorización. Y ahora ustedes pretenden permitir la música amplificada en cualquier local, exigiendo niveles de insonorización pensados en su día solo para los locales sin música amplificada. Al afirmar que las condiciones de insonorización van a ser suficientes, ustedes se mueven entre la ingenuidad y, permítame que se lo diga, el cinismo. Ingenuidad es pensar que pudiendo instalar muchos locales elementos de amplificación no va a suceder nada. Y cinismo es saber que puede suceder de todo y no importarles nada a ustedes. La propuesta que traen a pleno es preocupante y es cuestionable por varios motivos, ¿no? En primer lugar, por supuesto, por todo lo que tiene que ver con las condiciones de insonorización. También lo es, por supuesto, por todo lo que tiene que ver con los aforos. Y digo con los aforos porque la posibilidad de ofrecer en cualquier local música amplificada, bueno, pues va a hacer que cambien los modelos de negocio y que cambie la concurrencia de las personas, y esto afecta a los aforos. Pero también es preocupante para el propio sector de la hostelería por la inseguridad jurídica que con el actual tenor literal se va a generar, porque si uno le echa un vistazo a la ordenanza y le echa un vistazo a las modificaciones que ahora se introducen, bueno, pues verá que ahí asoman ya contradicciones y asoman ambigüedades. Por ejemplo, cabe preguntarse, y tendrá que explicárselo usted a los hosteleros, si todos los locales del Grupo 1 que quieran ofrecer... ¿Crees que se acumule o tempo? Sí, que quieran ofrecer ambientación o que quieran ofrecer amenización, van a tener que instalar o no van a tener que instalar doble puerta. Es preocupante también por todo lo que se refiere a la competencia y al desigual trato que se va a producir. Yo no sé si es usted consciente, señor Duarte, bueno, de los problemas que se van a causar pues en la relación entre los bares y de los pubs.
porque ahí se producen unas contradicciones que son evidentes, o entre los locales de hostelería y, por ejemplo, los locales comerciales que no son de hostelería, en lo que se refiere a las alturas mínimas, o en lo que se refiere a la relación entre los locales de hostelería y algún otro tipo de actividad en lo que se refiere pues a la no exigencia o a la sí exigencia de determinadas condiciones dimensionales. Yo creo que hay motivos, lógicamente, para sentirse preocupados, ¿no? Y por último, como decía, como advertía al principio, esta es una propuesta alevosa, puesto que es una propuesta que no va a permitir a los vecinos alegar lo que estimen necesario. Ustedes se han renunciado o les escatiman a los vecinos la posibilidad, tanto los vecinos como los propios hosteleros, la posibilidad de la consulta previa, y lo que es peor, conceden un plazo de alegaciones en pleno mes de agosto. Eso es alevosía, señor Duarte, porque eso es, como digo, restar la capacidad de defensa o la capacidad de respuesta de las personas que puedan verse afectadas, y yo creo que eso es un ejemplo pues, de una escasa ética democrática, ¿no? En definitiva, que la precipitación o la tramitación clandestina, prácticamente clandestina, con la que se va a sacar adelante esta ordenanza, más que el fondo de la misma, que nos preocupa, pero que en todo caso podría estudiarse y podría debatirse, es lo que condiciona ya de inicio nuestro voto en contra. Nada más, gracias. Gracias, Alejandro. Quedaríache un minuto para a segunda quenda. Jorge. Bueno, aquí falouse da posibilidade de facer esta modificación e achacouse que estamos botando balóns fora co tema do catálogo, e a min gustaríame ser moi claro. O catálogo actual non responde ás necesidades porque impide usos mixtos. Por exemplo, nun restaurante non é posible que haxa unha actuación en directo, polo tanto entendíamos que había unha vía sinxela e clara, que ademais da lei de espectáculos se acompañase unha modificación do catálogo. Houbera resolto todos os problemas, teríamos moi clarificado o escenario. Ante a falta de actividade da Xunta modificando o catálogo, este goberno municipal ten que tomar unha decisión para permitir algo que entendemos que é un dereito, que con carácter xeral en todos os establecementos pode haber ambientación ou amenización musical, e entendemos e reiteramos que para nós non é que sexa indiferente, é que entendemos que a ambientación musical con música en directo é millor, porque ademais xenera posto de traballo nun sector que nesta cidade é moi importante, e porque a música é cultura. Por moito que se empoñe en falar alguén desta ordenanza como ordenanza de ruidos, modificamos a ordenanza de ruidos, pero porque queremos defender a música, queremos defender unha actividade cultural nos nosos locais, que é algo que sempre marcou a esta cidade. Por lo tanto, para resolver ese problema, como a Xunta non actúa modificando o catálogo, actuamos nós. Sí, actuamos, e ten que ser parcialmente, provisoriamente, pero porque queremos dar un marco legislativo estable que permita esas actividades. Falábase da necesidade ou da posibilidade do catálogo, e queda dito, a Xunta non actúa, este goberno responde para garantir a música en vivo. Falaba Alejandro de que todos os locais van poder ter ese ruido. Eu creo que é moito máis preocupante a normativa que temos de 2003, que fala dun hilo musical que xa non existe en ningún local, ou que di que mentras as televisións poderíamos permitir esa música. Bueno, creo que é bastante máis danino unha televisión nunha esquina emitindo un gran volumen que non 4 altavoces repartidos a un volumen máis baixo para que todo o mundo nunha mesma instancia escoite. E iso é algo que poñen en evidencia os informes dos técnicos municipais acerca do funcionamento dos cafeibares. E con respecto ao que falaba Rubén da seguridade xurídica das alturas, bueno, os edificios catalogados están exentos de cumprimento de certas normativas de accesibilidade, de habitabilidade, e neste caso o que estamos facendo é que esa excepcionalidade o que permita é uns millores dereitos para evitar a contaminación sonora, e está con informe xurídico que o garante. Ese informe xurídico que di Paco Reyes que non está, pero que realmente sí figura dentro do expediente, o informe de asesoría xurídica que garante a tramitación deste expediente. Nada máis. Gracias, Jorge. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu, moi brevemente, puntualizar dúas cousas que acaba de dicir o señor Duarte. A primeira delas, di, o goberno municipal actúa porque non actúa a Xunta, non? Perfecto, o que pasa é que nos demandamos eso desde o minuto 1, e a resposta deste goberno era: non, nos temos as mans atadas, non podemos facer nada máis, hai unha lei de espectáculos, a Xunta ten que modificar o catálogo, hai que presionar a Xunta, nos non podemos, nos non sei que, e a culpa é do PP na Xunta de Galiza. Vale? Entón, parte da responsabilidade, por suposto, que a ten o Partido Popular na Xunta de Galiza, pero que estamos aprobando sei que evidencia que o Concello pode
podía e puido facer con anterioridade un cambio normativo a nivel municipal que permitira dar seguridade xurídica precisamente a creación musical e a música ao vivo nos locais de Compostela. E é un feito empírico e o catálogo non está modificado e a partir da aprobación definitiva deste cambio de ordenanza haberá unha seguridade xurídica que ata agora non había. É un feito obxectivo. Por lo tanto, o Concello podía, o Concello vai poder e o Concello puido facelo antes. O tema das alturas, mire, a min é que me parece ben, a mí me parece correcto, e sempre que non se vulneren principios básicos en materia de evacuación e de seguridade e integridade da xente que este nos locais, oiga, todo o que sexa flexibilizar para garantir que locais que son locais, pois evidentemente con unhas casuísticas moi especiais, aqueles que están catalogados, pois que poidan mellorar a súa insonorización, eso é bo para todo o mundo. Eso é bo para todo o mundo, e sempre contará co respaldo do Bloque Nacionalista Galego. Non hai discusión. Eu o que discuto é que unha ordenanza deste tipo pode exceptuar o marco dos 2,5. Paréceme dubidoso. Pásame como o señor Reyes, o certo, pois estará no expediente, eu non o vin tampouco, pero o informe xurídico revisarémolo. Eu plantéxame dúbidas, eu creo que incluso na tramitación revíseno ben, porque non vai a ser que alguén se vai a poñer a facer melloras de insonorización en locais catalogados que reduza os 2,50 e despois se atope con algún problema que non é resoluble. Por lo tanto, como anunciei na primeira quenda, o voto do Bloque Nacionalista Galego vai ser favorable porque entendemos que a música ao vivo é un valor en si mesmo, desde unha perspectiva cultural, pero tamén desde unha perspectiva de imaxe económica e tamén en termos laborais, e creemos que hai mecanismos para poder facer un proceso pautado e que sexa respetuoso e concilie eses dous dereitos. E por último, simplemente dicir que, como comentaba ao principio, entendemos que toda esta polémica que rodeou a este asunto durante varios meses puido estar solucionada satisfactoriamente hai bastante tempo. Alejandro. No. Ai, perdón. Grazas, señor alcalde. Falaba o concelleiro Duarte de defensa da actividade cultural. Totalmente de acordo. Non temos ningún problema. Pero claro, que me di con respecto ao informe de asesoría xurídica e que o informe de asesoría xurídica garante a tramitación da ordenanza. Eu non digo que non. A miña pregunta é se esta ordenanza garante con seguridade xurídica a música en vivo nos loques de hostelería da nosa cidade e se a ordenanza permite salvar o límite do catálogo. Eso foi o informe xurídico que eu pedí na comisión e iso é o que non atopei, a lo mellor está, pero eu non o atopei. Por certo, xa que falamos de informe xurídico, cando di prácticamente no segundo parágrafo previo ás conclusións que se pode prescindir da consulta previa cando a norma non teña impacto significativo na actividade económica, e que neste caso non hai impacto na actividade económica, o artigo 47.1 que obriga a instalación de sonómetros, non sei se terá impacto económico, ou a disposición tradicional terceira que os establecementos deberán presentar declaracións responsables con certificacións de empresas homologadas, acreditación de doble porta, dicir que eso non vai ter un impacto económico a mí pareceme un pouco exagerado. Eu insisto, nós o que non atopamos é un informe que garanta que efectivamente se pode salvar o límite do catálogo para estas actividades e, segundo, fáltanos tamén a garantía do Concello de que se vai poder cumprir esta norma e que se vai poder controlar o cumprimento desta norma. Polo tanto, o noso voto neste momento, ademais para facilitar, igual que no anterior caso, a participación que xa se podería ter facilitada, pero non se fixo, vai ser de abstención e o voto definitivo vai estar dencellada a estas dúas garantías xurídicas que nos pedimos, a de que pode superar esta ordenanza o límite que impón o catálogo e, segundo, garantía de que se vai, porque tamén existen os veciños, e, polo tanto, garantía de que se vai poder controlar o cumprimento desta ordenanza. Gracias, Paco.
Alejandro. Sí, en primer lugar, alcalde, yo quería saber si era posible o si consideraban ustedes la posibilidad de ampliar el periodo de información pública y de alegaciones, teniendo en cuenta que va a coincidir fundamentalmente con el mes de agosto, con principios de septiembre, y que será imposible, pues, lógicamente, recabar el apoyo profesional de ningún abogado, de ningún arquitecto, de ningún ingeniero de sonido, de alguien que quiera formular unas alegaciones. No lo sé si es posible o no, pero creo, alcalde, que debería hacerlo. Ya entrando en el fondo de la cuestión o contestando algunas cosas, evidentemente el Partido Popular se suma, como no, a la defensa de la música, Good Morning Vietnam y todas estas cosas, pero también evidentemente nos sumamos a la defensa de los derechos fundamentales de los vecinos. La verdad es que somos el único grupo que en este pleno se acuerda de ellos, ¿no? Simplemente para concluir, lo que nos preocupa es que ustedes no hayan hecho la más elemental evaluación hipotética del impacto acústico que puede tener esta medida en el conjunto de la ciudad, ¿no? Lo que no se puede negar es que esta medida va a suponer un riesgo del incremento de emisiones de ruido en los domicilios. Y, claro, es un riesgo muy peligroso porque, como se recordaba el otro día en la comisión, no hay posibilidades de contratar empresas para que hagan mediciones de inmediato, ni la policía tampoco puede hacer mediciones porque las podría tomar un tribunal de justicia. Y, por lo tanto, no sabemos cuál puede ser la capacidad de respuesta del ayuntamiento si al final pues esta previsión normativa sale mal. Y ya por último, la verdad, señor Duarte, lo que es muy revelador es que no hayan pedido ustedes, porque no figura en el expediente, ningún informe a la policía local. Al fin y al cabo, la policía local es la que puede aportar un mejor conocimiento de lo que es la fenomenología del ruido, ¿no? Ellos tienen una experiencia práctica, y yo prefiero fiarme de la experiencia de los que saben que de aquellos teóricos que abusan de la razón abstracta, porque al final no hay que olvidar que el sueño de la razón a veces produce monstruos. Nada más, gracias. Gracias, Alejandro. Señor secretario, pasamos a votación. Perdón. Votos a favor da aprobación inicial da modificación da Ordenanza Xeral Municipal Reguladora de Emisión e Recepción de Ruidos, Vibracións e Condicións dos Locais. Votos a favor. Postela aberta, PNG. Votos en contra. Grupo Popular. Abstencións. PSOE. Este punto quinto quedaría aprobado. Daríamos por rematado o pleno extraordinario e se queredes paramos 2 minutos, pero imos a comenzar non. Pois imos a comenzar case son ordinario, non sei se hai xente esperando fora dos que van a intervir ou está todo o mundo. No, estaba comentando se a xente que iba a intervir, como vamos con retraso, había que avisalo ou estaba fora, o que estaba, pero están. Pois vamos a dar comenzo. Sí. Decide a todos que vayan pasando, que empezamos. Vale.
Bueno, imos a dar comenzo ao pleno ordinario para o cal estábamos convocados no día de hoxe. Antes de dar comenzo ao mesmo, imos a agardar un minuto de silencio polas mortes por violencia machista acontecidas dende o último pleno ordinario en base aos acordos plenarios previos. Antes de iniciar o debate dos puntos do día que figuran no pleno ordinario, imos a dar paso ás solicitudes de intervención que foron aprobados hoxe en Xunta de Portavoces e que están de alguna maneira vinculadas a temas que van a ser tratados na sesión plenaria. Son 3 as solicitudes de intervención. Cada unha delas teñen 5 minutos máximo por intervención, aínda que, como sempre digo, en cada pleno somos flexibles dentro de algo razonable. E son as seguintes: unha solicitude de José Antonio Ferreira en representación da plataforma Casalonga Limpa de Residuos en relación cunha moción que originalmente era unha moción conxunta Compostela Aberta, PSOE e BNG en apoio á mesma, que foi hoxe en Xunta de Portavoces reconvertida a declaración institucional, a cal se dará a lectura no punto 17. Temos tamén unha solicitude de intervención de Tamara Morales Orozco en representación da Coordinadora Galega de ONGs para o desenvolvemento en relación cunha moción de Compostela Aberta que foi transaccionada cunha emenda ao BNG para condenar a violencia e defender os dereitos humanos en Nicaragua. E hai tamén unha terceira solicitude de intervención que é a de Natalia Domínguez, en vicepresidenta do Colexio Oficial de Educadores e Educadoras de Galicia, en relación coa declaración institucional a prol da regularización da educación social. Polo tanto, benvidos e benvidas todos e damos comenzos a intervencións. A primeira sería de José Antonio. José Antonio, a túa quenda. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, darvos as grazas por ofrecernos esta posibilidade, non? E bueno, vou o lío, xa. O noso problema é que unha empresa de Vigo de residuos plantexa ubicar na canteira de Casalonga, ao lado da Nacional 550, unha planta de reciclaxe de residuos de lodos de depuradoras, de residuos sandats, que son residuos de matadoiros, de residuos de conserveiras, residuos de industria agroalimentaria e outros moitos ítems de residuos dese estilo, con un tratamento de hasta 90.000 toneladas, non? E esta ubicación nos entendemos que ten o pouco honor de ser unha das peores ubicacións para unha planta deste tipo. Por que? Pois, en primeiro lugar, porque está ubicada nunha zona alta, vertendo hacia o río Sar, con todos os vertidos de lisiviados e de aguas residuais que eso pode conlevar, non? Estades agora no Concello de Santiago debatindo sobre onde se ubica a depuradora de Santiago e resultaría a ironía de depurar unhas aguas para sacar uns lodos de depuradora que 10 kilómetros máis abaixo volverían ao río Sar, non? Ese é o primeiro problema. O segundo problema é que está encima da Nacional 550,
planta e o acceso a esa planta sería pola Nacional 550. Unha nacional xa con moito tránsito de vehículos pesados que se sobrecargaría con entre 40 e 100 vehículos máis diarios e vehículos con estas cargas, non? Co que conlevaría de perda de calidade de vida da xente que vive a pé da nacional e dos negocios que se ubican nesta nacional. En terceiro lugar, pois nunha zona con unha concentración de elementos patrimoniais, posiblemente unha das maiores concentracións na contorna de Santiago, fora do que é un núcleo histórico, con un par de castros, con petróglifos, con mámoas, con varias iglesias, con unha ponte romana, con carballeiras patrimoniais, etc., todo ubicado nun radio de menos de 2 kilómetros. Isto sumado a 2 escolas, a un centro médico, etc., e sumado a máis de 5.000 habitantes na contorna dos primeiros 2 kilómetros desta canteira. Por último, a dirección predominante dos ventos, inda por riba, pois con mal tempo sería de suroeste, traendo todo o que salga desa planta, tanto cheiros como gases tóxicos cara ao Milladoiro e cara a zona sur de Santiago. Con tempo bo, pois os ventos predominantes levarían o cara a Padrón e cara a todo Val da Maía. E xa, en último lugar, un deterioro medioambiental grave dunha contorna que, pese a non ter cumprido a legislación de ter que ser restituída ou acabar a actividade da canteira, por ela mesma xa está en ese proceso de restitución, cun lago no que xa hai un ecosistema florecendo con numerosas especies acuáticas, patos, pitas de auga, con ras, con avifauna en dúcias de aves xa habitando na contorna, non? Entonces, por todo isto, é unha ubicación deplorable e que só ten un par de ventaxas, e todas para a empresa que se ubica aí. A primeira ventaxa é que a logística é envidiable porque está no centro neurálxico da comarca e entonces todo o que sería o coste do transporte se reduciría moitísimo e todo sería beneficio para a empresa. E en segundo lugar, porque compra un terreno para ubicar unha planta industrial a un prezo unhas 50 veces por debaixo do que teria que pagar na súa ubicación natural, que sería nun polígono industrial, non? Pois por todo isto, o que solicitamos é, pois, primeiro, que se adopten as medidas necesarias de forma conxunta e coordinada desde un punto de vista institucional e administrativo, respectando a legalidade xente, para evitar esta instalación. E en segundo lugar, para evitar non só que esta planta se instale aí, sino que todo tipo de plantas como esta se instalen en ubicacións deste tipo, pois pedir que se impulsen desde este Concello e desde as institucións que poidan ter competencias nelo, os cambios legislativos necesarios para que esta situación e outras de igual gravedade non se dean en solos próximos a núcleos habitados como é o noso lugar. Nada máis e gracias de antemán si isto sale adiante e si conseguimos paralo polo vosa axuda. Nada máis. Gracias a ti pola túa intervención, José Antonio. Xa che informo para que informes a plataforma que vais a ir adiante, porque hoxe en Xunta de Portavoces pactouse unha declaración institucional a cal se dará lectura, co cal xa non se vai a someter a debate, hai acordo de todos os grupos. Gracias pola túa intervención. A seguinte intervención é a de Tamara Morales, en representación da Asociación da Coordinadora Galega de ONGs, para falar da condena a violencia e defender os dereitos humanos en Nicaragua. Tamara, benvida e boa tarde. Buenas tardes, gracias por el espacio. Soy una nicaragüense autoconvocada que vive en Coruña, en Galicia. Hoy, 19 de julio, hace 39 años, en Nicaragua se celebró el derrocamiento del tirano Anastasio Somoza Debayle. El triunfo de la caída de Somoza fue el resultado del levantamiento popular cansado de un gobierno opresor. Al frente de la revolución estuvo Daniel Ortega, pero nada queda de aquel líder revolucionario que ilusionó no solo al continente latinoamericano, sino a muchos países de Europa como España. Hoy, 39 años después, el revolucionario se transformó en el nuevo dictador de Nicaragua, quien lo conmemora masacrando a quienes piensan distinto a él, porque se cree predestinado para gobernar él y su familia. Hasta antes del 18 de abril, Ortega gobernó durante 11 años con los poderes soñados de un dictador. Control de las instituciones del Estado, diseño de una oposición colaboracionista, se alió con el gran capital, subordinó a la policía y al ejército y celebraba con cierta periodicidad elecciones en las cuales un tribunal electoral, bajo su control, le asignaba los votos que solicitara. Pero después del 18 de abril, los estudiantes volvieron a protagonizar luchas en las calles y así se realizaron manifestaciones con reivindicaciones ambientalistas por la desatención del incendio en la Reserva Indio Maíz, la segunda más importante de Nicaragua y Centroamérica, por las reformas al Seguro Social que imponía retener a las personas jubiladas el 5% de sus ingresos.
Como resultado de la represión a una protesta pacífica, miembros de la Juventud Sandinista, con carácter intimidante, atacaron a los manifestantes que se refugiaron en una universidad, no solo para seguir siendo agredidos por grupos de motorizados al amparo de la Policía Nacional. Las protestas se desencadenaron en universidades públicas y privadas en solidaridad con los estudiantes y aumentaron cuando ocurrió el primer asesinato. Álvaro Conrado era un joven de tan solo 15 años. Se acercó para llevar agua a los manifestantes y una bala le perforó el cuello. Me duele respirar, fueron sus últimas palabras. Esta vez la protesta no se disolvió, por el contrario, se multiplicó. El 11 de julio, la Comisión Interamericana de Derechos Humanos leyó su informe ante el Consejo Permanente de la Organización de los Estados Americanos, OEA, sobre el avance de la crisis humanitaria en Nicaragua. 264 muertos a esta fecha, pero en la actualidad llevamos más de 370, más de 1.800 heridos y la ejecución de las operaciones limpiezas en las que paramilitares desmontan violentamente los tranques o barricadas colocados en todo el país. Solo los primeros días de julio murieron 20 personas y otras 160 habían sido detenidas en estos operativos, según la CID. El 17 de julio, Día de la Alegría, llamado así para conmemorar la huida de Somoza en 1979, Ortega mandó a 1.500 armados entre policías, sicarios, parapolicías, con armas de guerra, ametralladoras, granadas antitanques contra el heroico pueblo indígena de Monimbó, en una demostración de soberbia y criminalidad, decidido a derribar sus barricadas y asesinar a los muchachos que se encontraban detrás de ellas para realizar después sus fatídicas operaciones de limpieza. Se producen detenciones ilegales como la del dirigente del movimiento campesino Medardo Mairena, integrante de la Alianza Cívica que participa en el diálogo nacional. Golpean a los obispos, saquean los templos, masacran a los campesinos y las mujeres son violadas y torturadas en las mismas cárceles que lo hacía Anastasio Somoza, donde los medios de comunicación y periodistas independientes son agredidos físicamente, sacan a los jóvenes de su casa y después aparecen muertos. Pese a todo ello, la protesta ciudadana es irreversible. Volver a Nicaragua de antes del 18 de abril es absolutamente imposible, dice el Premio Cervantes 2017 Sergio Ramírez. Ortega, después que aceptara participar en el diálogo, hoy se encuentra suspendido. Ante el llamado de la Iglesia Católica, cuyo rol es ser mediadora, de reanudar el diálogo, el gobierno no da muestras claras de seguir en este. Solo un diálogo integral sobre justicia y democracia permitirá una solución pacífica a la crisis de Nicaragua que pueda responder a las demandas legítimas de la población. Ante todos estos hechos, vengo ante ustedes a solicitar apoyo y la voluntad humana y ética para que este respetado ayuntamiento haga escuchar su voz de protesta ante tanta masacre. Este pleno es una oportunidad de enviar una voz al exilio, de auxilio al mundo, esperando así se produzca una posición institucional firme, apelando a esos lazos de solidaridad que históricamente hemos tenido. Creo que este ayuntamiento no debería permitir su silencio cuando hay una perversión de la democracia frente a nuestros ojos, más cuando se trata de un país que despertó mucha ilusión al mundo entero por su entrega y su lucha que en el pasado, pero hoy necesita de nuevo esa ayuda y esa muestra de humanismo. Queremos justicia y democracia. Gracias. Muchas gracias, Tamara, por tu intervención. Y ahora es a última das intervencións, que é a de Natalia Domínguez, vicepresidenta do Colexio Oficial de Educadores e Educadoras de Galicia. Boa tarde. Hola, boa tarde. Eu, en nome do Colexio Profesional de Educadoras e Educadores Sociais, neste espacio de representación no que nos atopamos, quero dar resposta, ou queremos dar resposta á seguinte cuestión: por que unha lei de educación social? Podería decirse que a educación social é unha profesión recente, pois académicamente existe desde hai menos de 30 anos, non? Ten un percorrido histórico curto, pero rápido e tamén intenso. Asiña se consolidou na oferta académica de prácticamente a totalidade das universidades públicas e privadas do Estado español. En este momento, a día de hoxe, xa todas as comunidades autónomas teñen o seu colexio profesional oficial de educación social. Neste rápido crecemento e expansión
tivo moito que ver o feito de que a titulación fose creada a partir da inquedanza das e dos profesionais dos ámbitos educativos non escolares, que tomaron conciencia da existencia de elementos aglutinadores que daban corpo á súa acción educativa, conformando unha profesión con identidade propia. A pesar de ser unha profesión consolidada e definida e identificable, enfróntase aínda hoxe en día unha serie de problemáticas que se derivan dun principal, a falta do seu debido recoñecemento. E iso o que reclamamos coa petición dunha lei de educación social, o recoñecemento da profesión, pero fundamentalmente co fin último de garantir a calidade das accións educativas e o dereito á cidadanía a educación social. Si, reclamamos unha lei que garanta a educación social como dereito da cidadanía, ao servicio do cumprimento dos valores fundamentais dun Estado de dereito, nomeadamente a igualdade de todas e todos os cidadáns, máximas cotas de xustiza social e o pleno desenvolvemento da consciencia democrática. Reclamamos unha lei de educación social como profesión imprescindible para abordar as necesidades sociais, as cales aporta solucións con actuacións específicas. Reclamamos unha lei de educación social que aborde a falta de adecuación terminolóxica nos postos de traballo. Reclamamos unha lei de educación social para garantir a calidade das intervencións socioeducativas, unha profesión regulada e garantía de profesionalidade. Neste caso, estamos a falar do acompañamento, trato, atención a persoas, en moitos casos en situacións de vulnerabilidade. Reclamamos unha lei de educación social para evitar o intrusismo que dificulta o noso traballo e desvirtúa a acción socioeducativa, pois ao non estar claros os límites ou alcance da profesión, con frecuencia asígnase a outras profesións funcións que son propias das educadoras ou educadores sociais. Reclamamos unha lei de educación social que visibilice, dignifique e reivindique o seu papel como axente de cambio da nosa sociedade, como profesión transformadora de contextos e de persoas. Reclamamos unha lei de educación social para evitar a precariedade laboral nos nosos ámbitos de traballo, nomeo infancia, servicios sociais, persoas maiores, cultura, educación reglada e non reglada, sanidade, diversidade funcional, prisións, igualdade, migracións, etc. Xa, para concluir, comentar que o apoio á educación social significa unha aposta polo cumprimento dos dereitos das persoas, unha aposta para a mellora do seu benestar e calidade de vida, e unha aposta pola calidade das accións socioeducativas dirixidas á cidadanía. Por iso, en nome do Colexio Profesional de Educadoras e Educadores Sociais, quero dar os parabéns aos diferentes grupos municipais que aquí nos atopan, que hoxe en Santiago de Compostela fará pública a súa declaración institucional a prol da educación social. Obrigadas. Moitas gracias, Natalia, pola túa intervención. Tanto a declaración institucional a prol da regularización da educación social como en apoio ás reivindicacións da plataforma Casa Longa Limpa de Residuos serán leídas no punto 17 do pleno ordinario e a moción sobre a situación de violencia que se está a vivir en Nicaragua e vulneración dos dereitos humanos tratarase máis adiante no punto 19 na toma en consideracións de mocións. Digo isto pola cuestión informativa dos tempos, vale? Porque, sobre todo, a cuestión da moción da coordinadora do Negués vai ser bastante máis aló no tempo, dentro dunhas cantas horas. Esperemos que non moitas, porque hoxe temos vocación de ir rápidos e rápidas todos e todas. Co cal, ahora imos a dar comenzo co pleno ordinario, con un primeiro punto, que a aprobación se procede a data correspondente á sesión ordinaria do 21 de xuño, que non sei se hai algún tipo de aportación ou de cuestión que se queira plantexar, e en caso de non haber, señor secretario, enténdese aprobado por unanimidade o acta.
E un punto número 2, que igual que no pleno extraordinario, a toma de posesión do cargo do concelleiro de don Antón Barba, que non se atopa no salón de plenos, para a toma de posesión, polo cal imos a dar continuidade ao pleno. Pasando o resto dos puntos, hubo unha serie de acordos en xunta de portavoces que vos vou a trasladar, aínda que logo os irei pormenorizando, no que o punto número 3, o punto número 4, o punto número 5 e o punto número 6, así como o punto número 9 non van a someterse a debate e únicamente van a someterse a votación. E tamén o punto número 11 vai a aceptarse unha emenda presentada do BNG que retira o punto número 12, vale? Por lo tanto, aínda que o irei dicindo en cada punto, é para que teñades constancia da utilidade da Xunta de Portavoces. É verdad, é unha declaración institucional, non? Se o que me comenta o señor secretario, que tamén para incluir no punto 17 sería necesario someter a votación a declaración institucional de apoio a urxencia da declaración institucional en apoio á declaración de don Antón Fraguas no Día das Letras Galegas como persona homenaxeada. Entón, supoño que está falado cos grupos, non? E que hai unanimidade, polo tanto, na urxencia. E se pode incorporar tamén ao punto 17 das declaracións institucionais. Pasaríamos logo a votar, en primer lugar, o punto 3, que é a aprobación definitiva da modificación puntual da Ordenanza Especial OE5, Galeras do Pexón, no hábito do antigo hospital. Señor secretario, se somete a votación. Si votos a favor? Unanimidade? No. Perdón. Compostela Berta, PP, PSOE. Votos en contra? BNG. O punto número 4, a solicitude de inicio da evaluación ambiental da modificación puntual do Pexón e execución das sentencias anulatorias do polígono 11 do Castiñeiriño. Señor secretario, se pasa a someter a debate. Sí, votos a favor? A votación. Votos a favor? Compostela Berta, PSOE, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular, quedaría aprobada. O punto número 5 da orde do día, aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario número 218, CRES 03. Si pasa a someter a votación, señor secretario. Un momentito, por favor. Que salte el punto. Sí, este punto quinto, votos a favor? Unanimidade. Non. O PSOE non levantou a man a favor. Non levantou. Votos a favor, Compostela Berta, BNG e Partido Popular. PP, BNG. Votos en contra ningún, abstencións, PSOE. O punto 6, tamén para someter a votación e a aprobación inicial da modificación de crédito mediante suplemento de crédito 2018 suple 02. Señor secretario. Votos a favor? Agora sí que é unanimidade. Unanimidade. E pasaríamos ao punto 7, que sí que se vai a someter a debate, que é a aprobación inicial de modificación das bases de execución do orzamento de 2018. María Rozas, a súa quenda. Moi boa tarde a todos e a todas. Intentarei ser breve. O que se trae a aprobación é a modificación das bases de execución do orzamento para a súa adaptación á nova lei de contratos que entrou en vigor o 9 de marzo, aínda que nas bases aprobadas xunto co orzamento meses antes da entrada en vigor da lei de contratos xa se incluía cuestións relativas a esa nova norma. No caso concreto dos contratos menores, despois desa aprobación, houbo diferentes interpretacións, como ben saben, da Xunta Consultiva, así como modificacións tamén realizadas nos aplicativos informáticos que mudaron
o procedimento da súa tramitación. No mes de marzo adoptouse un acordo cos departamentos de contratación e de intervención cunha circular da forma de proceder no caso concreto dos contratos menores, circular que foi enviada no seu momento a todo o Concello e validada pola intervención municipal. En esta modificación que propoñemos hoxe no pleno das bases de execución, por resumir moi rapidamente, pois modifícanse no caso dos contratos menores, como ben saben, as contías, novas contías que inclúe a nova lei de contratos. No caso de obras, o máximo dun contrato menor serían 40.000 euros, e no caso de suministros e servizos 15.000. Ademais, pense que garantizar pois que o contratista non teña suscrito contratos menores que superen as cifras indicadas en todo o global do Concello, dese mesmo seto contractual, como ben indica o informe da intervención municipal. E ademais, neste caso, tamén aproveitamos propoñemos modificar as bases de execución do orzamento para a competencia de autorizar e dispoñer os gastos dos contratos menores. Ata o momento, esa competencia está na Concellería de Facenda, con independencia da materia sobre a que se verse ou da natureza do seu obxecto, algo que en aras de eficiencia ou especialización pois non ten moito sentido nunha administración como a do Concello de Santiago. A comprobación dos requisitos exixidos pola nova lei de contratos require unha especialización da materia e un alto coñecemento que precisa dun seguimento continuo. Por iso, esa necesaria inmediatez para aprobar e autorizar os gastos canto antes e a vinculación coas prestacións contratadas só se pode facer dende as concellerías e responsables das áreas implicadas nas materias obxecto do contrato. Isto é algo que xa se viña desenvolvendo en moitas administracións desde fai tempo, por exemplo, sin ir moi lonxe, o Concello da Coruña, e tamén no Concello de Santiago dende un punto de vista técnico. Non son os expedientes, son desenvolvidos na súa totalidade xa de fai tempo por cada un dos departamentos implicados, pero a diferencia de outros concellos, a autorización, a competencia desa autorización está ou recaía na concellería, na concelleira ou concelleiro de Facenda. Por este motivo, por unha maior racionalización administrativa, eficacia e eficiencia, proponse que sexan os concelleiros e concelleiras delegadas de cada área as que teñan a competencia e a capacidade de adoptar os acordos dos diferentes contratos menores que se desenvolvan na súa concellería. Mais nada. Gracias, María. Señor Cela. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, é certo que neste Concello existe un colapso neste momento no que ten que ver ca tramitación de contratos menores, non? O que é discutível é que o problema que xenera ese colapso veña causado por como están regulada a súa tramitación nas bases de execución do orzamento. Nos realmente creemos que isto ven causado fundamentalmente por outras dúas cuestións que non se comentan. En primeiro lugar, porque hai un abuso evidentísimo da figura do contrato menor neste mandato, evidentísimo, e nese sentido quixera facer fincapé nunha referencia que con atino creo que fai a señora interventora no seu informe, que lembrar que a contratación menor debe ser empregada só, e soliño o de só, para aquelas necesidades puntuais, non previsíveis e non repetitivas. É evidente que ese non é o uso que están tendo os contratos menores neste Concello, e que ese abuso, evidentemente, eleva a carga de traballo. E, en segundo, que non se procede a unha reestruturación, como desde o noso punto de vista se deberá facer en xeral en toda a área económica e de contratación, e en particular no que sería o Departamento de Intervención. Ata agora, como comentaba a concelleira, a autorización e disposición de gasto era aprobada pola propia concelleira delegada de Economía e Facenda. Con esta proposta, isto pasará a depender de cada unha das concellerías deste Concello,
e das áreas de actuación, non? Evidentemente, para a señora Concelleira de Facenda, isto supón unha disminución de carga de traballo e unha disminución de responsabilidade, coa que nós non temos absolutamente nada que obxetar, se iso sirve para axilizar a tramitación administrativa. O problema que nos plantexa para nós todo isto é que os mecanismos de control hai que mantelos igual, non? E nos dubidamos de que en todos os departamentos deste Concello haxa a formación, a preparación requerida e necesaria para asumir algunha responsabilidade que a partir de agora recaerá neses técnicos e neses concelleiros, non? Certamente pódese argumentar que o control é a posteriori, non? E sería un argumento de peso, non? O control é a posteriori. Cal é o problema? Bueno, que na historia deste Concello, se non me equivoco, nunca, baixo ninguna intervención, se foi posible de establecer ese control a posteriori. É dicir, o control hai que facelo a posteriori, pero non se fai. Esa é a cuestión. E non se fai non porque non se queira facer, sino porque materialmente imposible, tal e como están estruturadas as cousas, que desde a intervención se pode atender o traballo diario que require este Concello e ao mesmo tempo facer unha fiscalización a posteriori de todo este tipo de cuestións, non? E nese sentido, no propio informe da intervención se fai referencia a algo que para mí sería moi importante, non? Que é esa recomendación de que exista de algún xeito un órgano centralizado de control, non? A descentralización per se, a min non ten por que parecerme mal, máxime nun Concello das características do de Santiago, pero plantéxanos algunhas dúbidas o control efectivo que se vai poder facer de todo isto, non? Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Bueno, non só o plantexamento que evidentemente está centrado na realidade no noso Concello, como son os contratos menores, que se sumamos no 2017 os contratos menores máis os contratos en publicidade sumarían o 52% dos contratos realizados neste Concello. Por lo tanto, claro, eu comprendo que o tema sexa de importancia, volveremos máis tarde sobre iso. A mí o que me gustaría facerse unha pregunta á concelleira de Facenda, porque efectivamente ata do de agora quen viña autorizando eses gastos menores era ela, cansouse e agora pretende que sexan obviamente os seus compañeiros, non? Por algún motivo será que vostede toma a decisión de non seguir asumindo a responsabilidade de autorizar os contratos menores, non? Claro, a pregunta é, verdadeiramente está o Concello preparado para esta descentralización? Que en si mesmo eu coincido co voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Non é mal en si mesma, pero claro, eu, se non lembro mal, temos ao redor de 43 centros xestores neste Concello. Por lo tanto, claro, isto é un Concello ca súa pegada, non? Tamén sorpréndeme que non aparece ningún informe de contratación, porque eu penso que o servizo de contratación, algo, digo eu, que algo terá que saber, e probablemente algo terá que decir con respecto aos contratos, non? E como se teñen que xestionar. Tamén lle digo que, bueno, quen vai ter que enviar ao Tribunal de Cuentas os contratos menores firmados polos concelleiros e firmados polos técnicos que van a asumilos, pois, obviamente, van ser vostedes, non imos ser os concelleiros da oposición. Si é curioso, e hai que suliñalo, que ven indicando a intervención, existe ademais outro informe nese sentido, informe ás bases do 2017, no que indica que obviamente ese plantexamento de facer o control a posteriore vai levar a que cantidades importantes non manter control, porque claro, como eu coincido novamente co voceiro do BNG, como o control se vai facer a posteriori, pero non existen os medios para poder facer o control a posteriori e non se fai a priori, pois a consecuencia evidente para todo o mundo. Porque a mí gustaríame preguntar, como está o tema, que ademais é unha recomendación reiterada por parte da intervención, como está o tema do convenio ca Intervención Xeral do Estado? Gustaríame saber. Como está o tema do cumprimento do título 10º da Lei de Bases de Réxime Local de separar as funcións da intervención e de contabilidade nos concellos de grandes cidades entre os que se inclúe o noso concello, non? Evidentemente, o cita tamén o informe da interventora, na que di que, obviamente, es que os contratos menores son a excepción. Claro, non son a regra, como se ten convertido neste momento aquí.
Claro, se vostede di que isto fai para axilizar, home, ese é o problema, que se fai para axilizar porque se converteu nunha regra xeral e non unha excepción, por se for unha excepción non sería necesario facer todo este proceso para axilizalo, non? Por lo tanto, bueno, nos entendemos que o que fai esta modificación das bases de execución, neste caso para os orzamentos 2018, é insistir nos problemas que ten tanto de organización como de un recurso, entendemos que excesivo, aos contratos menores. Por certo, nos estábamos moi ilusionados cando recibimos a proposta dunha modificación das bases de execución antes de lela, porque estábamos convencidos de que aquela proposta que trouxe o Partido Socialista aquí ao Pleno, no que decíamos que se incorporaran as recomendacións do Consello de Europa ao respecto de controlar os contratos menores, que, por certo, naquele Pleno Compostela Aberta votou en contra, pero que tiñan repensado e, polo tanto, que o levarán adiante. A verdade é que tivemos unha decepción ao respecto. Gracias, Pablo. Manuel. Sí. Alcalde, concelleiros, concelleiras, vou ser breve na miña intervención. Hai que ter en conta que se trae aquí unha modificación das bases de execución do orzamento relativa a como se tramita neste caso, o que son os contratos menores, os documentos contables relativos a eses contratos. Isto nun principio é algo puramente formal e técnico, que cada equipo de goberno pode ter as súas matizacións dentro do marco legal. O que sucede neste caso é que nos chama a atención, porque nun primeiro momento, e tamén se comentou ahora por parte da concelleira, na Comisión Informativa dixíxonos que esta modificación iba encamiñada a adaptarse á nova lei de contratos do sector público e, en segundo lugar, a facer unha descentralización, digamos, administrativa da xestión. E chámanos a atención, en primeiro lugar, porque o orzamento, que está actualmente en vigor deste exercicio 2018, aprobouse definitivamente o 27 de febreiro, é dicir, casi en marzo de 2018, e un dos motivos que se dixo no seu día, creo lembrar, é que estaba xa adaptado a nova lei de contratos do sector público. De feito, as bases de execución, as cuantías para os contratos menores xa están incorporadas nas actuales bases de execución do orzamento. Por lo tanto, isto non ten nada que ver. Tamén nos chama a atención porque este sistema que se quere cambiar, é dicir, que cada concellería tramite toda a documentación, a remita con posterioridade á Concellería de Facenda para que esta faga o documento AD, pois leva 3 anos funcionando xa con Compostela Aberta. Se un comproba que un determinado sistema non funciona, ao cabo dun ano cambia, pero ao cabo de 3 anos vai facer un cambio deste tipo. Ademais, hai que ter en conta que ahora mismo levas a cabo a modificación, sometes a información pública, que vai entrar en vigor mediados de setembro, o sea, estará aplicable 7 meses. Chámanos a atención tamén, porque como xa se manifestou anteriormente por parte de outros voceiros, a propia intervención sinala, vale, vais a facer unha descentralización, non teño nada a compoñer desde un punto de vista legal, pero aconsella a centralización nun departamento de comprobación dos requisitos. É dicir, se eu descentralizo para xestionar mellor e teño que crear un órgano novo para centralizar outra vez, pois, sinceramente, o sentido non llo vemos por ningún lado. Chámanos a atención tamén polo tema do que é a tramitación dos contratos menores por parte de Compostela Aberta, porque é que no 2016 foron 4,7 millóns neste tipo de contratos. E no 2017, según os datos que temos estimativos, porque ainda non están colgados mensualmente todos os contratos, pero non o porcentaxe de contratos entre uns outros, danos sobre 5,4 millóns, é dicir, hai un incremento do 15% neste tipo de contratos. Entonces, non entendemos ahora mesmo este tipo de actuación que o único que pode dar lugar é a que se incrementen a tramitación deste tipo de contratos. Esperamos, ademais, que con esta modificación non se leva a cabo consecuencias negativas tamén desde o punto de vista do período medio de pago. Hai que lembrar que todos estes contratos menores, os proveedores que están facturando a través deste tipo de contratación, si como consecuencia desto, e o que sinala a propia intervención, van ver incrementado este período medio de pago, é dicir, van tardar máis dos 60 días, que foi o último dato publicado, que nunca se chegará neste Concello a este tipo de circunstancia, pois, home, é algo que para nós sería totalmente negativo. Esperemos que non sexa así, que isto sea algo que vaya encaminado a mellorar que os pequenos proveedores cobren con máis prontitud, sobre todo tamén tendo en conta os novos criterios que se estableceron desde o Estado para o mesmo, que favorecen ese tipo de actuacións. Por iso repito que este tipo de modificación
é unha cuestión do equipo de goberno de Compostela aberta. A data de hoxe, sinceramente, para que este en vigor durante 7 meses, e co que manifestei anteriormente, non llevemos moito senso, máis aló do que se adiantou anteriormente, que, vale, ora a Consellería de Facenda vai descentralizar en cada un das consellerías e que cada un se faga cargo do que está tramitando. Entonces, é unha cuestión puramente interna, non imos abster neste punto. Moitas gracias, Manuel. María. Sí, de forma moi breve, por aclarar algunha cuestión, porque creo que hai unha confusión, non? O único que se cambia aquí é que o decreto de autorización, en vez de levar a miña firma ou a firma do concelleiro de Facenda correspondente, cesado o concelleiro con competencias nesa área, non? Quero dicir, non por ese motivo vaise fiscalizar de forma diferente o expediente, quero dicir, non existe ningún tipo de firma xa nos expedientes de contrato menor de técnicos da área de economía, existe a firma de autorización e disposición do gasto da Consellería de Facenda, non? O cal, pois, por lo que decía antes, por temas de eficiencia e de especialización, non ten moito sentido que a Consellería de Facenda sexa que está autorizando direccións de obra, cuestións de tráfico ou contratos que poda realizar a asesoría xurídica, porque non temos tampouco tanto coñecemento ata ese nivel, non? Por ese motivo se realiza, non por outro. A oportunidade da nova lei de contratos, a revisión do procedimento de contratos menores que se está a facer no Concello permitiunos pois chegar á conclusión de que este podía ser o procedimento máis adecuado para ser áxiles no funcionamento e para ser racionales no punto de vista de tramitación administrativa, non porque exista un colapso. Eu non son consciente de que exista un colapso, de feito os tramitamos de forma bastante rápida, pero sí que parece que por un punto de vista de ser máis eficientes, pois ten máis sentido delegar en cada unha das concellerías, non? Nada ten que ver coa fiscalización, que seguirá sendo a mesma independentemente do concelleiro que autorice ese gasto. E despois, simplemente por contestar ao Partido Popular, as bases de execución do orzamento apróbanse cada ano obrigatoriamente no pleno cando se trae un orzamento. Se a preocupación é que dentro de 8 meses, pois o mellor entra unha nova equipa de goberno que legitimamente querrá facer as modificacións que considera oportunas no procedimento, pois ten a súa oportunidade de facelo en canto presente orzamentos. Eso non debería de ser ningún tipo de problema, non? Nos 4 anos que gobernou o Partido Popular houve 4 bases de execución diferentes. Moitas gracias. Rubén. Sí, moi brevemente, non? Claro, eu creo que o medo é libre, non? E eu, se fose concelleiro de Facenda, pois a mí non me gustaría ter que asinar eu personalmente máis de 5 millóns de euros en contratos menores, porque son moitos contratos menores que así a priori non parece moi razonable que todos eles pois se correspondan, como comentaba na primeira intervención, pois a gastos puntuais, a gastos non previsíveis e a gastos non repetitivos, non? Entón, bueno, parece razonable pois que a señora concelleira queira socializar esa responsabilidade entre o resto dos membros de goberno. Bueno, eu non me meto neso, se o queren facer así, pois ben feito está, non? Eu o que creo é que o problema de fondo non é quen asina iso. O problema de fondo é que hai un abuso e un exceso no total da contratación que fai este Concello a respecto dos contratos menores. E senón, o que pode facer a concelleira, porque isto se fai moitas veces, comparar co pasado, pois facer unha táboa cos últimos 10 ou 15 anos do Concello e vamos vendo cal é a porcentaxe de contratación en contratos menores no pasado, no presente, e poderemos ir comparando co futuro, non? En calquera caso, bueno, creemos que é unha cuestión de organización interna do propio grupo de goberno. Se o estima mellor facelo así, pois, baixo a súa responsabilidade, pois, nós non vamos a por ningún tipo de obstáculo en que así sexa. Eu, en calquera caso, creo que a apreciación que fai a intervención no seu informe a respecto do necesario ou polo menos recomendable mecanismo centralizado de control, pois creo que non é unha apreciación, unha recomendación baladí, sino que é unha cuestión que a medio prazo pois, posiblemente se demostre pois, que teña moito sentido, non? Moitas gracias, Rubén. Paco.
Pois, brevemente, efectivamente, dende logo polo Partido Socialista, si vostede quere socializar esa responsabilidade de aprobación dos, partindo de que dicho vostede que se fiaba, non, dos seus compañeros, pero partindo diso, si vostede quere socializar a responsabilidade, pois o imos respetar. A min gustaríame facer, pois, repetir as preguntas. Como está o convenio coa Intervención Xeral do Estado que foi proposto en reiterados informes de intervención deste Concello? Como está a separación de funcións de intervención e contabilidade neste Concello en cumprimento do título 10 da Lei de Bases de Réxime Local? É dicir, dúas cousas, que magua que non apliquen as recomendacións do Consello de Europa sobre os contratos menores para o seu control, e segundo, pois que, home, polo menos sigan as recomendacións da intervención deste Concello de tender a que os contratos menores non sexan a generalidade, senón a excepción. Moitas grazas. Gracias, Paco. Manuel. Só dúas cousas. A preocupación do noso grupo con carácter xeral é, en primeiro lugar, porque a xente, os proveedores neste Concello, non sigan cobrando tarde. Punto número 1, porque co Partido Popular, cando estivemos gobernando, o período medio de pago cumpriuse todos os meses, non así con Compostela Aberta, que deba 19 meses pagando tarde. A preocupación deste grupo é tamén porque para 7 meses non llevemos ningún tipo de senso a que se faga este tipo de modificación agora, cando o orzamento se aprobou en marzo, e que podía haberse traído xa no mes de marzo. A preocupación é porque co Partido Popular este sistema estuvo implantado durante os 4 anos que estuvo gobernando o Partido Popular, con algún tipo de matización, e incluso estuvo con algún tipo tamén de matización durante o período do bipartito, porque as cuantías eran distintas e facían referencia tamén á Xunta de Goberno e estas cousas, e este sistema de momento funcionou. A preocupación deste grupo tamén é porque con relación aos contratos menores, o último colgado de 8 de marzo, cando estamos casi en agosto, na portal de transparencia. A preocupación tamén deste grupo é porque tras 7 meses que levamos, estamos xa no mes de xullo, vamos a entrar no mes de agosto, ainda non se colgou o porcentaxe de contratos menores con relación ao resto de contratos do 2017. A nosa preocupación é esa. Moitas gracias, Manuel. Pasamos a votación, señor secretario. Está ausente María Corral. Votos a favor da aprobación inicial da modificación das bases de execución do Orzamento 2018. Votos a favor. Postela aberta. Votos en contra. Ningún. Abstencións. PSOE, BNG, PP. Nin que decir ten de que se o voto de María Corral fora decisivo, esperaríamos a que volvese. Vale. Veña, por aclaración. Pasaríamos ao punto 8. Nada. Pasaríamos logo ao punto 8 da orde do día, que é unha proposta da Alcaldía en relación con títulos, honras e condecoracións do Concello de Santiago para o ano 2018, ao cal se lle engade, diante dunha emenda que presentou o BNG por rexistro de entrada, unha emenda transaccional de Alcaldía aceptada polo BNG, que fundamentalmente amplía a proposta a determinados nomes de rueiros da cidade. E, polo tanto, empezamos o debate, porque o debate sería o texto original máis a emenda transaccional presentada despois do debate que se deu en Xunta de Portavoces. Manolo Dios, a túa quenda, 5 minutos. Grazas, señor alcalde, compañeiras e compañeiros de corporación. Desde hai prácticamente 2 anos, a Comisión de Títulos, Honras e Condecoracións traballou moito e ben para sacar adiante un novo regulamento de honras e de títulos que sustituíra o anacrónico dos anos 60 e que aínda seguía vixente neste Concello. O novo regulamento foi aprobado polo Pleno hai 2 meses e ven de rematar o prazo legalmente establecido de exposición pública. O pasado día 13 queda a aprobación definitiva. En consecuencia, e tamén por suxestión acertada dos servizos de protocolo, se nos indicou que si queríamos proceder á entrega de medallas, insignias e diplomas
alcalde ou alcaldesa de honra, fillos ou fillas predilectas, adoptivas, etc., teríamos que facelo xa, pois corríamos o risco de que tampouco en 2018 poderíamos facer o acto solemne de entrega de medallas e distincións. Esa é a única razón na premura desta proposta, non hai outra. Calquera versión diferente de que traíamos esta proposta a pleno responde única e exclusivamente ao que veño de comentar. Non hai máis. Non busquen ningunha outra explicación, digan por qué discrepan, se é así, o respetaremos, pero non levanten cortiñas de fume para xustificar o voto en contra ou a súa abstención. A proposta da alcaldía que hoxe debatemos en pleno foi tramitada pola Comisión Informativa de Presidencia a semana pasada, única fórmula para que pudera estar neste pleno e polo mesmo que fose posible realizar o acto de entrega neste ano de 2018. Pensen que as insignias e as medallas hai que encargalas, facelas, e os diplomas son nominais, son feitos a man e tardan máis de 2 meses en elaborarse. A proposta concreta que se somete á consideración dos concelleiros e concelleiras foi falada antes da comisión informativa cos grupos municipais. O Partido Socialista e o BNG amosaron o seu apoio, cousa que agradecemos moi especialmente. O Partido Popular lamentablemente non o fixo. Certamente, algunhas das persoas e das entidades que se propoñen para o recoñecemento deste pleno estaban e estiveron sobre a mesa da Comisión de Títulos e outras non, son o resultado deste acordo que veño de comentar. Esta proposta da alcaldía, que agora sometemos a súa consideración, forma parte dun acordo que afecta tamén o rueiro da cidade, entre elas as 6 rúas dedicadas todas a mulleres relevantes propostas polo BNG no pleno e en comisión. Permítanme agora que dedique uns minutos a xustificar brevemente a proposta da alcaldía. As personalidades e as entidades que recoñecemos son sobradamente coñecidas e merecedoras de distinción pola cidade de Santiago de Compostela. Proponse, en primeiro lugar, como alcalde de honra a don Ángel Casal Gosense, unha distinción que está chea de xustiza reparadora para co alcalde que defendeu coa súa vida a legalidade republicana e estatutaria. Declárase fillo adoptivo de Santiago a don Federico García Lorca, poeta universal, quen dedicou á nosa cidade 6 fermosos poemas que difundiron e difunden polo mundo a Compostela, na lingua propia de Galicia, na nosa lingua. Personalidade poética universal, fascinado coa nosa cidade e que ademais cultivou amizades e actuacións nas nosas prazas máis emblemáticas. Proclamamos filla adoptiva de Santiago de Compostela, se así o consideran, a recoñecida xornalista, escritora e feminista doña Begoña Caamaño. Fillo predilecto a don Ramón Castromil, empresario e pianista, e a título póstumo rendimos homenaxe de gratitude nomeando fillos predilectos a don Viviano Morón e a don Benedito García Villar, músicos, voces ceibes de Compostela e de Galicia. E filla predilecta da nosa cidade a dona Xoana Torres, poetisa, narradora e dramaturga, a quen lle adicamos a Casa das Mulleres. Acordamos conceder a Medalla de Ouro de Santiago á agrupación folclórica máis antiga da nosa cidade, a Cantigas e Agarimos, facendo mención especial no mesmo acto ás outras 3 agrupacións máis representativas de Compostela, Brincadeira, Colexiata de Sar e Ultreia, e Medalla de Ouro de Santiago a don José Otero Otero, empresario e construtor. Aprobamos tamén a denominación de María Miramontes para o espazo educativo e de lecer que ubicará a Ludoteca de As Fontiñas. E, por último, remato, o Pleno Municipal acorda iniciar o procedemento con todas as garantías xurídicas para a retirada dos títulos, honras e condecoracións recibidos no seu día, en plena dictadura, polas seguintes persoas: don José Solís Ruiz, don Pedro Nieto Antúnez,
don Román Garicano Goñi, don Gonzalo Fernández de la Mora, don Federico Silva Muñoz, don Manuel Lora Tamayo, don Adolfo Díaz Ambrona, don José Antonio Girón de Velasco e don Laureano López Rodó, en estricta aplicación da Lei de Memoria Histórica vixente. O noso agradecemento aos grupos municipais que o fan posible, moi orgullosos desta cidade e deste concello. Moitas grazas. Manolo, acumulei o tempo, tan solo che quedan 2 minutos para a última quenda. Hai que tamén engadir a transaccional na túa exposición é que se inclúan como nomes de rúas as seguintes nomas: Rosa Basar, Concha Castroviejo, Elena Marcu, María Tobío, Mariluz Morales, Pepa Noia e as nais da Praza de Mayo. Denominar Pablo Lei Santelo Ferreiro a rúa coñecida como Costa Obedor sen saída, actualmente sen nome. Denominar Vivencio Freire unha rúa ou praza da cidade de Santiago de Compostela no barrio do Castiñeiriño. E denominar co nome de Begoña Camaño o Parque das Fontiñas. Vale. Goretti, se vos pasades, acumulo para a segunda quenda, vale? Igual que con Manolo. Espero non pasarme. Boa tarde. Eu creo que é certo que non é sen tempo, non? Que finalmente chega esta proposta en relación cos títulos, honras e condecoracións. A verdade é que desde o BNG sempre fomos moi partidarias de poder axilizar as cuestións e non deixarse ás veces enguedellar en cuestións burocráticas, entendendo que se hai un acordo pois alrededor dunha serie de nomes, que iso debe transmitirse, trasladarse canto antes. Entón celebramos neste caso que sexa pois alrededor do 18 de xullo, alrededor desa data xustamente, e xa próximo aí ese mes da memoria que sempre celebramos, que finalmente, pois en aplicación da Lei de Memoria Histórica, pois haxa unha retirada de títulos, honras e condecoracións a unha serie de persoas que este Concello debería tamén facer xustiza. Era o momento, non, de facelo, e por tanto concordamos por completo ao tempo que deben de incluirse, como é lóxico, pois nestas denominacións de honra honoríficas, de maneira especial persoas que tamén sufriron, neste caso pagando coa súa morte, co seu asasinato, pois tamén a defensa das liberdades, a defensa das democracia, a defensa xustamente do réxime xusto, como no caso pois de Ángel Casal, no caso de Federico García Lorca. Entendemos que todas as propostas que están aquí e que figuran son propostas xustas e son propostas que a sociedade, o pobo de Santiago de Compostela está de acordo con recoñecer e con reclamar. Eu quixera facer fincapé, porque é certo que se acrecentaron ao final unha serie de nomes de rúas, de nomes de mulleres que, desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, levamos tempo insistindo en que é necesario reequilibrar os nomes de mulleres do Rueiro, non? Hai moi poucos nomes, hai unha cantidade, a verdade, que non se corresponde, e a memoria tamén serve, non? Para o tema da memoria histórica, a selección que fagamos para denominar os espazos públicos, pois o que fai é que nos ofrece unha posibilidade de conversar xustamente co noso pasado e de construir presente e máis de promover un futuro distinto. E nese sentido non é indiferente pois o relato que lle gusta moito dicir o alcalde, pois o relato que nós queiramos lanzar, e o relato que como corporación e como concello debe ser neste caso un recoñecemento tamén, por un lado, a todas esas persoas que tanto representaron desde o punto de vista histórico, e tamén a tantas mulleres que tanto fixeron desde as súas profesións de bibliotecarias, de xornalistas, de mulleres que fixeron historia tamén noutras latitudes, como Pepa Noia e coas nais da Praza de Maio, ou de persoas que perderon a vida, como Elena Marcu, asasinada xustamente pola súa parella, nun recoñecemento que é absolutamente necesario tamén para encher as rúas de Compostela de memoria e de dignidade. E por iso entendemos tamén que este tipo de cuestións son algo absolutamente importante, relevante, e que non nos podemos deixar como unha cuestión absolutamente intrascendente. Escoller estas denominacións, o que non se nomea non existe, e por tanto xa digo que para nós é aínda xa demasiado tarde, non, para poder proceder xa a que haxa unha recuperación que, xa digo, desde o ano 2007, en que houve unha serie de incorporación de nomes, son moi poucas os nomes de mulleres que existen, e que por tanto acaban sendo
referentes de nós. Temos que conseguir esa feminización. A respecto da memoria histórica, como ademais das honras, das distincións que lle poidamos facer xustamente para recuperar o nome de persoas importantes, de persoas relevantes, unhas por ese papel que cumpriron desde o punto de vista histórico, outros polo papel cultural, como no caso de Cantigas Agarimo, polo papel que tiveron tamén cedendo unha residencia ao Concello, no caso de José Otero, polo papel que tiveron a nivel cultural e histórico como Xoana Torres, como Viviano e Benedito, todos eles hai que ter en conta que ademais de dar este paso tamén de recuperación da memoria de Ángel Casal ou de Federico García Lorca, eu penso que era bo entrar a que houvese unha eliminación da simboloxía franquista que aínda hai en edificios públicos de Santiago de Compostela, aínda que en algúns casos non sexan de competencia municipal, corresponde ao Concello facer, tramitar, ver que se está facendo para que desaparezan xustamente esa simboloxía aínda franquista na Facultade de Químicas, en Correos, na fachada do auditorio da Universidade de Santiago, ese tipo de cuestións que aínda permanecen que debían de ser retiradas. Entón tamén quixéramos aproveitar este momento para dicir que aparte desta eliminación de títulos e honras e condecoracións en aplicación da Lei de Memoria Histórica, hai que intentar tamén eliminar esa simboloxía que aínda permanece en algúns edificios de Santiago de Compostela. E, por tanto, por suposto que adianto o voto favorable do Bloque Nacionalista Galego a esta proposta. Gracias, Goretti. Don Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. Pois é certo que levábamos tempo sen dar saída a toda unha serie de propostas de recoñecementos, tanto a persoas físicas como xurídicas, vencelladas a nosa cidade e que teñen unha significación relevante. Eu estou convencido de que de toda a lista que se pon ninguén vai discutir os méritos dos que se atopan nesa lista. É certo que sempre a prelación é complicada e sempre un exercicio de xustiza para os pretéritos e dunha certa injustiza para os que non foron pretéritos. Eso acontece sempre. Eu penso que existe unha proposta onde hai figuras históricas, figuras tamén que nos dixeron xa, e outras son figuras contemporáneas, figuras que aínda están por sorte entre todos nós. Eu, dende logo, súmome as valoracións que teñen feito. Eu falaría dunha figura que está entre nós e que ademais é contemporánea, como é don José Otero Otero, que foi unha proposta para a súa concesión como medalla de ouro da cidade do Grupo Municipal Socialista. É unha persoa claramente vencella da cidade, que ten amosado clarísimamente a súa xenerosidade e a súa sensibilidade social, precisamente cun investimento de máis de 6 millóns de euros para a construción dunha residencia da terceira idade e a súa cesión aos servizos públicos e sociais. Con respecto ao cumplimento da Lei de Memoria Histórica, a min gustaríame facer unha referencia que este decembro vai se cumprir 10 anos dende a súa aprobación. Por lo tanto, eu penso que ninguén pode decir que se correu excesivamente ou que houve prisa para cumprir con esa lei. De feito, nin tan sequera se lle podería decir a Compostela Aberta, porque o fai xa entrando no último ano do seu mandato, pero claramente unha lei que eu entendo que non confronta porque está asumida por todos, é dicir, pasaron varios partidos polo goberno con maiorías suficientes para telos ben derogadas ou ben reformadas e non se fixo, e polo tanto o que hai que facer é abordalas claramente para a súa aplicación. Nos o que si atopamos son dúas cuestións ao respecto. A primeira, que habería que aportar tamén ese catálogo de símbolos asociados á dictadura, que houve unha moción ademais do BNG, que foi ademais votada por unanimidade, e lembro tamén algunha das mocións presentadas polo Partido Popular con respecto á rehabilitación de escolas unitarias e que tamén se aproveitara para eliminar eses símbolos non asociados á dictadura. Polo tanto, eu entendo que hai que traer a pleno por fin ese catálogo. Tamén gustaríame facer unha referencia que nos pedimos seguridade xurídica en todo este proceso. Eu non vou facer ningún tipo de valoración con respecto á proposta daquelas persoas vencelladas claramente á dictadura e, polo tanto, a retirada de títulos, honras e condecoracións recibidas no seu día. O que si temos que ter a seguridade de que esas honras e condecoracións foron recibidas pola súa condición de personalidades do réxime, non o mellor polo seu vencellamento profesional como profesores de universidade ou outros, para ter a seguridade xurídica nesta cuestión.
Por último, a min sin gustaríame dicir que a tramitación do expediente, a formalización do mesmo, pois podería ter sido sinceramente mellor. Eu penso que iso sigue sendo unha asignatura pendente en determinadas propostas que traen determinadas concellerías a este pleno. Eu pediría pois que se mirara aínda máis esa formalidade precisamente para dar seguridade xurídica aos acordos plenarios. O noso voto obviamente vai ser favorable. Moitas gracias. Muchas gracias. Entiendo que Alejandro. Sí, gracias, alcalde. Bien, buenas tardes de nuevo. Al margen del aspecto concreto que tiene que ver con la aplicación de la Ley de Memoria Histórica, hoy se somete a la consideración de este Pleno una propuesta para otorgar condecoraciones o distinciones, una propuesta en la que asoma, lamento decirlo, la mendacidad, no mendicidad, la mendacidad de mendaz, de mentira, de Manolo, la deslealtad, la mala fe, el partidismo clandestino, la exclusión, la arbitrariedad, la frivolidad y también en algún caso parece asomar algún indicio de lo que podríamos calificar contrabandismo de distinciones. Pero creo que no sería justo responsabilizar en exclusiva al alcalde de todo esto. Veamos, en su momento, hace unos meses, todos los grupos fuimos convocados a fin de participar en la elaboración de un reglamento de distinciones, un reglamento que nos permitiera distinguir con objetividad y fundamento a aquellas personas o entidades que se merecen el reconocimiento afectivo de la ciudad. Todos los grupos hicimos aportaciones en la comisión y en el pleno fue el PP el que presentó las enmiendas, 19, siendo aceptadas una buena parte de ellas. Lo cierto es que en la comisión de condecoraciones acordamos no conceder más distinciones hasta que el reglamento entrase en vigor. 13 de septiembre de 2017, cito literalmente, o concelleiro da Alejandro Antoro Sánchez Brunete, el Mendalerenda, sinala que debería esperarse a la aprobación do regulamento para novos recoñecementos. Punto e aparte. Don Rubén Cela tamén sinala a necesidade de esperar o regulamento para as aprobacións. E el señor Paco Reyes, pues lógicamente no planteó ninguna objeción, incluso asentió, ni tampoco planteó objeción el señor Dios. Y lo mismo en una comisión del 17 de noviembre. Bien. Acordamos entonces, como decía, no conceder más distinciones hasta que estuviera vigente un reglamento que implicaría la instrucción de un expediente administrativo que sirviese para acreditar en el seno de una comisión los méritos que aconsejasen cada distinción. Y lo cierto es que los grupos de izquierdas se han saltado el acuerdo de esperar la entrada en vigor del nuevo reglamento. Han dado la espalda a las previsiones del nuevo reglamento a tan solo unos días de su entrada en vigor y han pactado clandestinamente unos nombres y a un par de estimables propuestas de la sociedad civil han añadido las suyas propias. Hemos dedicado horas, al menos este concejal, a elaborar un texto normativo que permitiera otorgar las distinciones con cierta objetividad y a la primera ocasión, los grupos de izquierdas acuerdan conceder unas distinciones al margen del reglamento. No tienen vergüenza. Fíjense, el expediente que formalmente llega al Pleno no es más que una hoja, la relación descarnada de las personas propuestas para la distinción. Es cierto que en algunos casos obra en el Ayuntamiento documentación acreditativa de los méritos y avales que aconsejan alguna distinción. Es el caso, por ejemplo, de don Ramón Castromil, ¿no?, que es el caso más claro, y también cabría citar, por ejemplo, el caso de Cantigas Segareimos o el propio caso pues, también de José Otero. Pero fuera de algunos casos no hay la más mínima motivación, la más mínima explicación del porqué de estas propuestas y no de otras. La diferencia entre una legítima potestad discrecional que permite distinguir a unas personas de entre otras que también se lo podrían merecer y la arbitrariedad es la falta absoluta de motivación. Y hoy, en algunos casos, las distinciones se producen porque sí, porque a ustedes, en un acuerdo clandestino y excluyente, les sale de los redaños distinguir a alguna persona frente a otras posibles sin la más mínima explicación. Por cierto, que las distinciones, más que salir de los grupos políticos, deberían de salir de la propia sociedad civil. Y en este sentido, la propuesta de concesión en favor de Ramón Castromil es todo un ejemplo. La propuesta nace de instituciones civiles y es sobradamente avalada por instituciones diversas. Desgraciadamente, y por el contrario, ustedes, los partidos de izquierdas, prefieren seguir el modelo de Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como, que bueno, que por utilizar un lenguaje inclusivo, en el caso de la señora San Martín, que es la persona que ha tenido el comportamiento más abusivo en este proceso, sería el proceso o el modelo de Juan Paloma o de Juana Paloma, ella se lo guisa y que se lo coma. Ustedes prefieren imponer los gustos partidarios antes que aceptar las preferencias sociales. Claro, es la izquierda de siempre tan dada a imponer su hegemonía cultural, su hegemonía simbólica y hasta su nomenclatura. Es evidente que si les interesase el sentir de la sociedad civil, hubieran estimulado la formulación de propuestas o hubieran aceptado la propuesta realizada en su día por el PP de que el Consejo de Condecoraciones estuviera integrado por representantes ciudadanos. Y ellos en menoscabo, por supuesto, de que los partidos políticos también pudiéramos trasladar propuestas fundadas. Decía al principio que asomaba la mendacidad, pues en la propuesta de la alcaldía se lee:
literalmente, de acordo co falado en diversas xuntanzas da Comisión Asesora, o alcalde presenta ao pleno a seguinte proposta. Alcalde, créame, y yo sé que usted ha afirmado esto porque le han inducido, jamás se habló en la Comisión Asesora de determinados nombres, jamás. Pero lo más desagradable es la decepcionante deslealtad o la mala fe de los grupos de izquierdas. Habíamos acordado, como queda claro en el acta, aguardar a la entrada en vigor del nuevo reglamento con sus previsiones procedimentales para tramitar las distinciones. Pero el señor Dios, el señor Muiños y la señora San Martín han incumplido grosera y deslealmente el acuerdo. Ya por lo que se refiere a la Ley de Memoria Histórica, supongo que están actuando ustedes, bueno, pues de una manera que se ajusta a la letra de la ley. Digo esto porque en la misma línea de lo que advertía el señor Reyes, en la Ley de Memoria Histórica se hace una previsión, bueno, pues de que la retirada de las condecoraciones pues ha de hacerse en aquellos supuestos que estén vinculados a la exaltación del golpe, a la exaltación de la guerra o a la exaltación de la dictadura. Yo sobre este asunto no me voy a explayar mucho más. Yo procedo, como usted sabe, de una familia republicana, de izquierdas y represaliada, y nosotros pasamos página pues ya hace años. Pero nada que objetar. En fin, volviendo al asunto de las condecoraciones, el Grupo Popular rechaza, como digo, esta manera mendaz, desleal, clandestina, excluyente, arbitraria, frívola y en algún caso endogámica de proceder a la concesión de condecoraciones. Nosotros no entramos a valorar las propuestas porque en la mayoría de los casos no nos han dado la documentación ni la ocasión necesaria. En algún caso hay propuestas que a primera vista se revelan incontestables, como es la de Ramón Castromil, o muy estimables, como la de Cantigares y Agarimos o la de José Otero, y hay alguna otra que se percibe pues de más difícil aceptación. Por lo que se refiere, digo, a esta propuesta de condecoraciones, sin entrar en el fondo, bastaría esa mendaz, desleal, clandestina, excluyente, arbitraria, endogámica y frívola manera de proceder para que el Grupo Popular votase en contra. Lo que sucede que tratándose de personas y tratándose de conciudadanos, preferimos abstenernos. Nada más y muchas gracias. Quedaría para a segunda quenda 2 minutos, señor Brunete, os mismos que o señor Dios. Un momentiño. Manolo, 2 minutos, segunda quenda. Bueno, non vou agotalos. Sinceramente non pensaba, Alejandro, que entraras nesa retaíla de insultos e a repetiras durante tres ocasións, non? E non deras ni unha sola proposta, nin antes nin agora. Entón todo me fai pensar que este discurso, ti sabes que eu admiro a túa oratoria e a valoro, é simplemente unha cortiña de fume porque non vos gustan determinados nomes, non vos gustan, pero non é que non vos gusten agora, non vos gustaron antes, non vos gustan agora e probablemente non vos gusten no futuro. Eu añoro, por exemplo, as palabras do voso portavoz no Parlamento, que ten unha actitude ben diferente. Entonces, ti sabes perfectamente como eu que te explicamos esta proposta, faleina contigo e non deches ningunha proposta alternativa. Si o fixo o BNG, si o fixo o PP e o digo PP, o PSOE, e non o fixechedes vos en ningún caso. Por lo tanto, é unha actitude que me parece absolutamente obstrucionista e se refire exclusivamente a que non vos gusta a proposta. Polo que sexa, non vou entrar. Eu simplemente quero decir que falamos con vostedes, que quedaron de dar unha resposta e non a diron, que non fixeron ninguna proposta e que esta proposta sabe usted mellor que ninguén que é unha proposta autolimitada. Non é clandestina, nin é mendaz, é autolimitada, deliberadamente. Remato, simplemente, eu lles desexo un feliz tránsito ao extremo centro, o que van e que espero que cheguen pronto. Goretti. Sí, dúas cuestións. A Lei de Memoria Histórica está para cumprila, independentemente de regulamentos con decoracións de que haxa ou de que non haxa. Por tanto, o feito de que aquí se traen determinadas cuestións por un lado xa podían ser antes, independentemente de que houvese ningún regulamento nin non. Iso é cumprir a Lei de Memoria Histórica, que parece que a algunha xente lle custa cumprila. Por un lado.
Por outro lado, o Bloque Nacionalista Galego trouxo xa en maio unha proposta aquí que foi aprobada para incrementar o nome das mulleres no Rueiro Compostelán co obxectivo de avanzar na correlación de xénero. E xa citamos aí e volvemos a traer meses máis tarde a proposta dunha serie de nomes, eran máis que estes 6 que presentamos aquí, que entendíamos que eran fundamentais. Puxemos varios. Eu sinto moito que haxe algunhas persoas que non lles parece. Eu pensei que aquí non había que repetilo, porque en certa maneira isto xa viña de atrás. Trouxemos isto aquí xa en 3 ocasións. A primeira cun rogo, logo cunha moción e logo cunha seguinte moción. E puxemos, entón, en riba da mesa están os nomes de Rosa Basabe, feminista, sindicalista, libertaria, bibliotecaria desta cidade. Concha Castroviejo, escritora, xornalista, exiliada en México. Elena Marcu, estudante, camareira, asasinada pola súa parella. María Tobío, bibliotecaria, exiliada. Mariluz Morales, xornalista, pioneira, a primeira muller en dirixir un xornal no Estado español. Pepa Noia e as nais da Praza de Maio, filla da emigración galega, primeira muller en acudir á cita das nais da Praza de Maio. Begoña Camaño, escritora, feminista, xornalista, unha activista cultural tamén desde Santiago de Compostela. Xoana Torres, escritora, autora teatral, muller referente para a cantidade de persoas do mundo da cultura. María Miramontes, figura destacada das Irmandades da Fala. Eu sinto moitísimo que ao Partido Popular isto non lle pareza que é un currículum suficiente. Desgrazadamente será porque camiña por outra vía distinta a que queremos construir, para construir un mundo distinto onde xustamente os nomes sirvan para construir un futuro diferente ao que temos que nomealo, temos que decir a quen queremos nomear e temos que decir quen non debe de figurar aí. Iso é xustamente o que está detrás desta proposta. Se queren vostedes poñer disculpas, non se necesitan regulamentos, por iso nós xa o trouxemos moito antes, así que non se nos acuse de que non o trouxemos a tempo. Isto debateuse aquí porque nós quixemos introducilo xa hai moitos meses para dicir, señores e señoras, aquí hai cantidade de cuestións que están quedando agochadas e non vale que Santiago de Compostela só teña 71 rúas dedicadas ás mulleres dos 2.276 nomes de lugares, prazas, rúas, travesas e avenidas que ten. Non está á altura do século XXI, non está á altura da capital de Galiza, non está á altura de querermos construir un mundo igualitario, que logo, ao final, parece que si queremos ás veces cando se di, pero debe ser que é así algo etéreo. Cando logo baixamos á práctica, pois o que se quere é invisibilizar todas estas mulleres que nós fixemos aquí a proposta, todas as propostas que están, as outras tamén incluídas a que fixemos referencia, teñen desde logo un currículum absolutamente magnífico, extraordinario. Paco. Grazas, señor alcalde. A verdade é que eu non tiña pensado facer unha segunda intervención diante do que escoitei, particularmente por respeto a todos os nomes que hoxe se presentan nesta proposta, pero sí quero facer dúas puntualizacións. A primeira, que é o Grupo Municipal Socialista que está presente na comisión, con independencia de quen sexa o concelleiro que o represente. Por lo tanto, é unha asunción dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista que estamos aquí sentados. Segundo, mire, eu podo compartir, e ademais o critiquei, non é unha cousa excepcional, digamos, certos defectos na formalización dos expedientes. Este non é, en algún caso, unha excepción, pero de aí a calificalo de acordo clandestino cando foi levado á Comisión de Condecoracións e tamén á Comisión de Facenda, da que existe un informe que un pode valorar ese informe e consideralo, pero certo é que foi as dúas comisións de condecoracións. Insisto, non vou facer máis referencias por respeto ás persoas que veñen esta proposta. Reitero o noso voto a favor. Alejandro. Sí, muy brevemente. Señora San Martín, yo creo que no centré mi intervención en la ley de memoria histórica, ¿verdad? Creo que centré mis críticas en la propuesta de condecoraciones que nada tienen que ver con la ley de la memoria histórica. Eso es lo primero que le tiene que quedar claro. Y lo que le tiene que quedar claro a usted, y lo mismo que al señor Reyes, es que había un acuerdo entre personas, entre compañeros de corporación, que podemos tener distintas posiciones políticas, pero teníamos un acuerdo que está en las actas, y de esperar a que entrase en vigor el nuevo reglamento para hacer las cosas conforme a las previsiones y las cautelas del nuevo reglamento. Y de ustedes, de una manera clandestina y de una manera alevosa,
llegaron a un acuerdo. Tal es así, señor alcalde, que el señor Dios se presenta en el despacho del Grupo Municipal Popular 5 minutos antes de que concluyese el plazo para presentar esto a los efectos de tramitarlo en la Comisión Informativa de Hacienda, 5 minutos antes, con nombres que le aseguro y le prometo jamás se habían puesto encima de la mesa en ninguna de las reuniones previas. Nada más, que conste. Imos a pasar a votación. Antes de pasar a votación, e me acaban de avisar que está Nanina no pleno, que é sobrinha de Concha Castrovejo e demais familia, entón pues agradecería aquí tamén a súa presencia a eles en este día. E si, señor secretario, pasamos a votación. Si, sería o dictamen da comisión máis unha emenda transaccional presentada por o señor alcalde. Só se engade que en el caso de Vivencio Freires a rúa sería no barrio do Castiñeiriño. Ben, entonces, votos a favor desta proposta da alcaldía por nomamento de concelleiros. Perdón, estamos a punto 8. Votos a favor. Proposta da alcaldía en relación con títulos, honras e condecoracións do Concello de Santiago para 2018. Votos a favor. Compostela Berta. PNG, PSOE. Votos en contra. Ningún. Abstencións. A proposta quedaría aprobada. Moitas gracias. Señor secretario, pasaríamos ao punto 9 da orde do día, que non se vai a someter a debate, únicamente se vai a someter a votación, que é a proposta da alcaldía para o nomeamento de concelleiro sustituto na Asociación de Concellos do Camiño Inglés, así que únicamente sustituir a Marta Lois por Jorge Duarte no acordo plenario anterior. Se sometemos a votación, donas e cabaleiros. Sí, votos a favor. Compostela Berta, PSOE, BNG. Votos en contra. Abstencións. Grupo Popular. Quedaría aprobado. E pasaríamos ao punto 10 da orde do día, que a proposición do Partido Socialista para o desenvolvemento dos accesos viarios estruturantes dos parques empresariais de Costa Bella e da Sionlla. Paco Reyes. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Vou intentar de ser breve. Neste plano podemos ver o polígono da Sionlla e o polígono de Costa Bella. Cando se construen, se pacta con Fomento a creación dun vial que vai unir o orbital P9 e a Nacional 550, vial que non está rematado e polo tanto que non chega na parte norte da Sionlla, que non chega nin no orbital nin na Nacional 550. A parte que quedaría por rematar da Nacional cara a Nacional 550 é unha parcela de Movisa. Era unha parcela de Movisa e, polo tanto, nós o que entendemos é que a solución que se lle deu foi precisamente entrar para o polígono de Costa Bella, para o polígono da Sionlla, fundamentalmente a través dunha entrada que está prevista para as instalacións no mercado de gando de Amio, e iso o que ten provocado, porque ademais a maior parte das empresas situáronse en Costa Bella precisamente o carón dese vial, pois o que está facendo é un colapso de tráfico. Nos entendemos que o que se ten que facer é instar a Fomento para que remate precisamente a conexión co orbital e a conexión ca Nacional 550, máis a creación das rotondas que poden permitir dar servizo tanto ao polígono da Sionlla como de Costa Bella. Nos entendemos ademais que precisamente a parte do vial que vai a Nacional 550, que ademais está preta do que o polígono que ocupa a Finsa, e que neste momento xa non ten os problemas que tiña anteriormente pola afectación do Camiño Inglés, polo tanto vai haber un aforro importante
nese sentido a hora de construílo, e polo tanto, nós o que entendemos é que isto non somente vai resolver un problema que existe neste momento de tráfico e de colapso de tráfico, senón que ademais vai revalorizar precisamente os polígonos, particularmente o de Asionlla, para a posta en venta das súas parcelas, particularmente dado que é un polígono fundamentalmente logístico e polo tanto as comunicacións son esenciais. Polo tanto, sen alongarme máis, nós o que solicitamos é instar as diferentes administracións a finalización do tramo de acceso pendente ao Parque Empresarial de Asionlla é previsto no seu proxecto sectorial no ámbito de reserva do solo establecido para tal finalidade no planeamento de detalle do polígono urbanístico SUM 37.3, a execución da conexión de dito acceso coa Estrada Nacional 550 no lugar de Formarís mediante a solución constructiva que se acorde co Ministerio de Fomento e facilite no futuro a continuidade do cinto orbital e o acceso aos polígonos urbanísticos o SUM 37.3 e o SUM 38 e a construción do novo enlace norte da autoestrada AP9 proxectado polo Ministerio de Fomento e a liberación do peaxe no tramo cara a zona urbana de Santiago de Compostela. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu, nun minuto nada máis, imos votar favorablemente a esta proposición do Grupo Socialista, tanto porque coincidimos coa necesidade de acometer esas obras tanto desde unha perspectiva de seguridade viaria como desde unha perspectiva de mellora da accesibilidade e da competitividade do solo industrial da área norte de Compostela, non? Máxime despois do investimento tan importante que se ten realizado na ampliación da autoestrada AP9 e por onde creemos que ten que entrar unha parte importante do tráfico rodado a esa área industrial, non? Eu simplemente quixera aproveitar que sempre falamos do polígono da Asionlla, dos accesos e demais, aproveitar para lembrar outra teima reiterada do Bloque Nacionalista Galego para esa área industrial do norte que é a estación de mercadorías, non? Adicamos moitísimo tempo a falar da estación intermodal, a falar da chegada de alta velocidade para pasaxeiros a Compostela procedente da Meseta, pero hai un elemento que é esencial para o desenvolvemento desa área industrial e para algunha das industrias con maior peso que hai hoxe en Santiago e que debería ser esa estación de mercadorías no polígono da Asionlla. Gracias, Rubén. Teresa. Bueno, esta proposición del PSOE la verdad que nos parece cuando menos sorprendente, en primer lugar porque estas peticiones, si no idénticas, fueron debatidas y aprobadas por unanimidad en abril de este mismo año. Si le parece, le podemos poner como un punto fijo del orden del día, igual que la toma de posesión de Antón Barba, y así ya lo debatimos todos los plenos. Y en segundo lugar, en segundo lugar, para aportar algo nuevo al debate y no repetir nuestras intervenciones, nos sorprende porque en los temas urbanísticos el señor Reyes o bien no se aclara mucho o bien tiene una desmemoria selectiva. Parte de las infraestructuras que ahora se meten en el saco no es que den acceso a los suelos del SUM 37.3 y del SUM 38, como usted dice, es que su ejecución está vinculada a estos suelos, ya que forman parte de las cargas, las infraestructuras forman parte de las cargas del área de reparto. Porque cuando los gobiernos de progreso hicieron el plan general vigente, y la especulación en el Concello estaba a la orden del día, incluso bien vista, muchos suelos se planificaron con unas cargas que han hecho inviable su desarrollo. Estos son un claro ejemplo de ello. De hecho, solo aquellos suelos industriales promovidos por una administración pública han podido materializarse, porque hemos pagado todos, claro, y solo a base de poner a disposición el suelo muy por debajo de sus costes. A pesar de la desmemoria, nosotros vamos a votar a favor. Esperamos que el nuevo Gobierno central cumpla con los compromisos adquiridos por el Gobierno de Mariano Rajoy y construya el enlace de la AP9 y luego quedará el problema de la desfeita de las cargas de los SUM 37.3 y 38. Ahí quedará. Desde luego, no confiamos en que el Gobierno de Compostela Abierta, que no es capaz de modificar el plan especial con un contrato en marcha, vaya a modificar el plan general para arreglar esto. Da igual. Cuando llegue el momento en que esto se arregle, seguro que el señor Reyes no estará aquí, yo tampoco, y tampoco el señor Antón Barba. Nada más. Bueno, aclarar únicamente que o señor secretario foi avó e entendemos que alguén lle mandou algo que era algo máis cunha imaxe do seu neto. Jorge, a súa quenda.
Bueno, desde o Goberno de Compostela Aberta compartimos algún criterio con Tareixa Gutiérrez, seguiremos expoñendo os nosos criterios. Como ben transmitimos neste pleno, desde o 2015 nos fixemos unha aposta cando estaba o Goberno do PP en Madrid por acelerar a tramitación e o desenvolvemento da conexión do orbital para mellorar a conectividade das áreas empresariais do norte, aínda que eso supusera disminución de algún carril na autopista, porque entendíamos que era o problema fundamental desta cidade a resolución do orbital. Como ben decía Teresa Gutiérrez, houbo unha suspensión judicial dunha execución financiada por aportacións urbanísticas para eso que aquí se di que era a rotonda de conexión con Nacional 550 financiada polos polígonos 37.3 e 38. Desde entón, este goberno seguiu insistindo tanto para facer partícipe da necesidade de mellorar esas conexións tanto ca Nacional 550 como remate do orbital e a conexión ca autopista. Eu creo que esta proposta votaremos a favor, evidentemente, porque é algo que vimos defendendo desde fai tempo, que xa está encamiñada, e o que habería que pedirlle ao Ministerio é que realmente cumpla cos compromisos e sigamos avanzando. A situación actual, por complementar a información, é que está preparado xa un convenio polo cal esa obra que se iba a facer con financiamento urbanístico, que é o enlace coa Nacional 550, bueno, pois vai ser asumida polo Ministerio de Fomento. Na actualidade estáse redactando o proxecto, xa hai alternativas que estamos á espera de coñecer, porque o equipo redactor xa está en diálogo co Ministerio de Fomento e teremos unha reunión en próximas datas para poder coñecer esas propostas. Propostas que afectan a un número de veciños que están ahora mismo nun proceso expropiatorio e que, polo tanto, o noso objetivo é, canto antes, poder explicar como vai ser ese enlace da Nacional 550. E, por outra banda, decir que, con respecto ao enlace orbital, a día de hoxe xa están feitas as expropiacións, hai proxecto, hai partida orzamentaria, e desde aquí sumarnos a esa petición de que este goberno axilice unha infraestructura que é unha demanda fundamental para toda a cidade, que así o levamos exixindo, polo menos este grupo municipal desde que chegou a este goberno, e, polo tanto, unímonos e votaremos a favor desta proposta. Gracias, Jorge. Paco, segunda quenda. Gracias. Bueno, pois primeiro agradecer o apoio dos grupos que así o manifestaron. E despois, pois, lembrarle algunhas cuestións a doña Teresa. A primeira, non sei por que lle parece sorprendente, nos vimos demostrando que nos estamos a defender os intereses de Santiago de Compostela e instar as administracións para que cumpra os compromisos con Santiago, independentemente de que quen goberne nesas administracións sexa un ou outro partido. Non pasaba exactamente o mesmo con vostedes, non pasaba exactamente o mesmo. Nos, nese sentido, somos diferentes. Di que teño unha memoria selectiva. Pois, primeiro, e agradezo a puntualización que fai vostede, porque o que fai é reforzar a nosa petición e a nosa moción, pero quero lembrar que sí que di, nese sentido, porque o deseño do enlace polo Ministerio de Fomento foi previsto no momento da súa construcción como punto de acceso dende o periférico, o recinto ferial de Amio e os varios locais existentes, e que posteriormente se ampliaron, pero eses accesos principais non se atopan executados na súa totalidade, non son funcionalmente operativos. Polo tanto, estamos no mesmo, pero lle agradezo a puntualización e que insista nelo, porque reforza a nosa petición. Quero dicir que somos tamén conscientes de que unha das sentenzas determinou que non tiña que ser financiado, evidentemente, polos propietarios, por iso a quen hai que facerlle a instancia de demanda para que o financie, lóxicamente, a Fomento. Con respecto ás referencias que fai vostede habitualmente, moi sistematicamente, a unha cuestión que fai referencia a un concelleiro que debería estar aquí sentado e que non está, pois non o sei, a lo mellor temos que baixar a orilla do Sar a ver se está con outro, pois botando lixo ao río, non o sei, a lo mellor hai que facer iso. Nos o que temos claro é que neste momento somos conscientes, e así o decimos, que no 17 houve un intento por parte do Concello de alixerar esa situación de excesivo fluxo de tráfico, pero que evidentemente non está funcionando, polo tanto a solución claramente ten que ser o cumprimento dos compromisos, neste caso do Ministerio de Fomento, e insisto, agradecemos a votación favorable daqueles grupos que así o teñan manifestado. Moitas gracias. Moitas gracias. Algo que engadir, Rubén? Non? Teresa? Sí.
Lo que me sorprende es repetir votaciones de cosas que se han acordado ya. Es que yo creo que una cosa que se ha acordado y se ha aprobado, repetirla no tiene mucho sentido. Y el tema del suelo, es evidente que cuando las cosas se hacen mal y se ponen unas cargas imposibles, porque se hacen las cuentas del gran capitán siempre cuando paga otro, siempre que pague el propietario, siempre que paguen otros, porque esas son las cuentas, las cosas vienen las sentencias y las tiran abajo. Entonces, simplemente recordarle eso. Ese es el origen de todo este problema y por eso ese polígono tiene una parte, mientras ha pagado una administración a la que han dejado en quiebra los gobiernos de progreso, entonces sí, se ha podido hacer. Y cuando llegan las cargas de los particulares, no se sorprenda, sí. La quiebra de muchos suelos industriales la hizo los gobiernos de progreso. Y cuando llega los particulares es imposible que puedan hacerse cargo de esas cargas urbanísticas. Y van al juzgado y ganan, lógicamente. Nada más. Vamos a pasar a votación. Señor secretario. Está ausente el señor Cela. Votos a favor da aprobación do Grupo Municipal do PSDG PSOE para o desenvolvemento dos accesos viarios estructurantes dos parques empresariais de Costa Villada de Enxolla. Votos a favor. Compostela Berta, PSOE BNG. Votos en contra. Unanimidade. Gracias. Pasaríamos ao punto 11, onde se acepta a emenda do BNG e o motivo polo que o punto 12 queda retirado da orde do día. E a proposición, o punto 11 do Grupo Municipal do PP sobre a posta en marcha de medidas para promover a visita de edificios históricos de difícil acceso público. Quen fai defensa? Señor Agustín Hernández. Boas tardes. Ben, a iniciativa que traemos hoxe é un recordatorio, é un impulso para que o Goberno actúe ante o desinterese, a verdade que lamentablemente temos que decir o desinterese unha vez máis polo cumprimento dun acordo plenario. Nesta ocasión trátase unha das primeiras iniciativas aprobadas no actual mandato hai case 3 anos, propoñendo a intervención e mediación do Concello para facilitar as visitas a edificios de carácter histórico e cultural. O fin último é procurar a ampliación de horarios de visitas de certos monumentos de interese cultural e artístico que pola falta de persoal para ese fin apenas poden ser coñecidos no seu interior tanto pola veciñanza como pola inmensa maioría das persoas que visitan a nosa cidade. Xa nos temos referido a esta casuística que afecta a moitos dos edificios existentes na cidade, entre eles, por exemplo, a Colexiata do Sar, os conventos do Carme, de Santa Clara, das Madres Mercedarias ou a Igrexa de San Frutuoso. Abonda con lembrar que no catálogo do Plan Especial do ano 97 recóllense 41 edificios con máximo nivel de protección, 68 edificios de singular valor arquitectónico cun nivel 2 de protección, outros 293 edificios de interese tipolóxico e arquitectónico e 1.411 edificios de interese ambiental. Polo tanto, máis alá da catedral e dos edificios máis próximos ao estrictamente vinculados a ela, existen moitos templos ou edificacións no termo municipal que encerran no seu interior tesouros artísticos de indudable valor. Lugares nos que, na maioría, a visita só é posible coincidindo co horario de celebracións puntuais ou de apertura puntual ao público, a pesar de que albergan no seu interior valiosas mostras de arte e que mesmo moitos deles contaron para o seu mantemento e recuperación coa colaboración de financiamento público, principalmente a través do Consorcio da Cidade de Santiago. E aí engancho coa emenda de engádega do BNG que precisamente añade 2 puntos, o punto 4 que ven a insistir na necesaria participación do Consorcio cando actúa na remodelación ou na rehabilitación de algún dos edificios para que tamén a través desa actuación contribúa a súa posterior apertura ao público e tamén a un derradeiro punto no sentido de que o Concello de Santiago explore a posibilidade de asignar novos usos a edificios históricos que estean infrautilizados tras a súa rehabilitación. Consideramos que esas dúas puntualizacións milloran e puntualizan, valga a redundancia, o noso plantexamento. Polo tanto, o que nos pretendemos, en definitiva, é que existan ferramentas que permitan engadir máis atractivo a nosa cidade
que se poida, en definitiva, levar a cabo e cumprir ese acordo do mes de setembro, volvo a repetir, de 2015, no que instábamos ao Goberno de Compostela Aberta para que promovera unha liña de colaboración coa Xunta e coas entidades titulares daqueles edificios, e, polo tanto, o noso único obxectivo é conseguir, a través desta proposición, que, por fin, academos ese obxectivo de engadir aos edificios xa coñecidos da nosa cidade pois todo ese patrimonio que é posible e que debe de ser posible visitar, apreciar e valorar. Moitas gracias e máis nada. Gracias, Agustín, Paco. No, perdón, disculpa, además, Goretti, disculpa. Ben, agradecemos desde o Bloque Nacionalista Galego pois a incorporación da emenda á proposta do Partido Popular, que é evidente que coincide en grandes liñas coa proposta que nós tiñamos e que daquela pasamos a deixar para xa fusionar estas dúas por varias cuestións. Unha delas, a que facía referencia tamén o portavoz do Partido Popular, eu creo que xa discutimos varias veces, temos que ser capaces de conseguir que haxa moitísimos máis edificios, moitos máis lugares de Santiago visitados, tanto pola xente que se achega, tanto polos turistas e polas turistas que se achegan a Santiago de Compostela, como pola propia poboación de Santiago de Compostela que descoñece. E ás veces, pois nese caso, non se facilita nada se só están abertos en determinadas horas, cando hai culto, cando hai determinada data efeméride especial, mas que non están abertos con normalidade. Temos que ser capaces de facer que a xente que veña a pasear por Santiago e que queira coñecer Santiago, que non ande única e exclusivamente por determinados lugares, senón que eses lugares que se amplíen. Ademais, porque temos un número moi importante de edificacións, de monumentos, de espazos que paga a pena visitar e moitos deles, insisto, son descoñecidos pola propia poboación de Santiago. Entón, aquí xa foron citados algúns, a Igrexa de Santa Clara, o Convento de Santa Clara, a Colexiata de Sara, a Igrexa de Salomé, é dicir, temos que ser capaces de conseguir que estes espazos estean abertos. A nós parecíanos que hai que marcar tamén un antes e un despois co que significa as propostas de rehabilitación por parte do consorcio, facendo que, justamente, que esas rehabilitacións de edificios que se fagan teñan un condicionamento, vale, que se fagan, pero ten que haber un horario de apertura ao público a partir dese momento, xa que se inviste diñeiro público aí, que iso ao final poida ter un revertelo, senón ao final acabamos tendo cousas que se rehabilitan e que están pechadas a poboación de Santiago, non hai máis que ver que pasa en carretas, non? Está moi ben esa rehabilitación, pero a xente que queira ir por aí de Santiago de Compostela é expulsada inmediatamente. Iso non pode acontecer. Eu creo que temos que poñer un punto e aparte nestas cuestións. Así como temos que ser capaces de buscar a posibilidade de que algúns edificios históricos que están infrautilizados, pois que despois da súa rehabilitación que se busque, porque ademais fan falta servizos na zona vella, fai falta un centro sociocultural na zona vella, fan falta espazos para reunións de asociacións culturais, de asociacións veciñais, de asociacións ambientais, e moitas veces hai lugares e hai espazos que poderían estar. Entón eu creo que temos que ir a unha política onde poidamos conseguir tamén que grazas a implementar e a desenvolver un programa ambicioso relacionado con toda esa cantidad de edificios que hai, que poidamos estar nun punto diferente, porque ao final estamos agora aquí como hai anos, non? Que hai a xente que lle decimos vai ver a colexiata, resulta que está pechada, vai ver tal sitio, non podo. Isto non pode acontecer. Eu creo que temos que conseguir que haxa un momento distinto en que a inmensa maioría dos edificios de Santiago de Compostela que teñen un valor patrimonial, un valor arquitectónico, estean abertos ao conxunto da poboación ao longo de todo o ano, por suposto, nos horarios razoáveis. Así que, con esta incorporación, con esta emenda, e porque coincidimos coa proposta que o Partido Popular xa formulou no seu día, imos votar a favor, como é lógico. Moitas gracias, Goretti. Paco. Pois grazas, señor alcalde. Eu quero comezar esta intervención lendo dous liñas desta exposición de motivos e o fago sen dirixirme absolutamente a ninguén porque o pleno é longo e polo tanto non quero promover unha intervención por alusións, pero di as dúas primeiras frases. Unha das primeiras iniciativas aprobadas no actual mandato foi a presentada polo Grupo Popular na que se propoñía intervención e mediación do Concello para facilitar as visitas a edificios de carácter histórico e cultural. Claro, non sei se estamos diante dun exemplo de volver a presentar unha proposición que xa foi presentada, que xa
xa foi defendida, debatida e aprobada. Non sei se é o caso. Dito isto, nos a verdade é que imos votar a favor, xa o digo dende o principio, pero non sei se é o caso votar a favor ou simplemente pedir un calendario xa de resolución. Me digo polo seguinte, porque claro, cando un ve o barómetro de rentabilidade dos destinos turísticos españois de Exceltur, aplicado precisamente ao primeiro cuatrimestre deste ano 2018, e un ve que no caso de Santiago de Compostela temos unha rentabilidade de 23,3 euros fronte a media do Estado de 58,1 euros, chama a atención, o que no informe de Citur con respecto a estadía media no 2017, porque o último informe do 17, con respecto ao 16, hai unha reducción na estadía media, ou os datos do Instituto Nacional de Estadística para os meses que levamos deste ano, onde recolle que hai unha estadía inferior aos dous días, pois é evidente que é unha necesidade promover que a xente quede máis en Santiago, e hai que dicir que efectivamente, por todo o que se ten referido, tanto polo voceiro do Partido Popular como pola voceira do BNG, paga a pena porque existen ademais recursos turísticos, existen recursos tanto patrimoniais como de medio ambiente, xardíns, parques, que claramente xustifican esa estadía máis longa en Santiago de Compostela. Eu non teño ninguna dúbida neste caso de que así se vai facer, porque no plan estratégico de turismo aprobado por Compostela Aberta para o 2017-2022, pois nun programa de actuación que é creación de oferta turística experiencial, que ademais ten orzamento, porque son 500.000 euros, di claramente que o que hai que facer é poñer en valor os recursos máis descoñecidos, fai referencia á Cidade da Cultura, fai referencia a Contorna da Sar, supoño que inclúe a Colexata do Sar, os parques de Santiago, as portas da antigua muralla, unha rede de localizacións alternativas, e por outra banda, e xa máis concretamente no que fai referencia á emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego, fai referencia á potenciación de Santiago de Compostela como cidade verde, tamén con orzamento contemplado de 430.000 euros, que fala precisamente da posta en valor dos parques e da posta en valor de Santiago como cidade verde. Polo tanto, nos imos votar a favor, como o fixemos tamén a primeira vez que o Partido Popular xa presentou esta iniciativa, pero nos o que entendemos é que xa é o momento non tanto de seguir votando estas mocións, senón de pedir un calendario de actuacións e, polo tanto, saber cando se lle vai dar verdadeira solución e aplicación a esta proposta. Mais nada, moito. Gracias, Paco. Marta. Sí. Boa tarde, compañeiras, compañeiros da Corporación. Boa tarde, alcalde. Ben, como sabe, o Partido Popular Municipal, a Xunta de Galicia ten actualmente asinado un convenio de colaboración coa Arquidiócese de Santiago de Compostela para a apertura de igrexas no Camiño de Santiago, e ademais ten un convenio similar tamén coa Diócese de Lugo. Nese convenio inclúense a apertura dos templos da Peregrina en Pontevedra, a Capela de San Marcos no Parque Monte do Gozo, a Capela Xeral das Ánimas, e así unha serie de edificios de templos importantes dentro deste convenio. Solventar o problema da apertura dos edificios aos que se refire esta moción e concretamente aos edificios da exposición de motivos, todos eles vinculados á Igrexa, sería en realidade, dende o noso punto de vista, moi sinxelo. Simplemente se trataría de que a propia Xunta de Galicia os incluíse nese convenio, xa que ten contemplado a apertura dos edificios máis emblemáticos do Camiño de Santiago. Polo tanto, dende o Grupo de Goberno de Compostela Aberta, entendemos que sería interesante solicitar, e así trasladaremos ao novo, digamos, a nova convocatoria do Consello Municipal de Turismo para setembro esta proposta de que se aumente o número de edificios históricos vinculados á Igrexa e que se podan visitar en Santiago de Compostela baixo o paraugas do convenio que xa ten asinado para a promoción do Camiño de Santiago. Respecto á apertura de edificios non vinculados coa Igrexa, estamos de acordo, concordamos en que é importante que as diferentes entidades propietarias podan colaborar na súa apertura para o disfrute tanto da veciñanza como das persoas que visitan Compostela e, polo tanto, para ampliar ese atractivo turístico. Dito isto, tamén é importante sinalar que dende o propio Concello de Santiago e con motivo da celebración do Ano Europeo do Patrimonio Cultural e, en particular, dende a Concellería de Acción Cultural, pois vaise celebrar
en aposta tamén por apertura de espacios patrimoniais de relevancia na cidade, vais a celebrar a Semana de Arquitectura Invisible entre o 12 e o 19 de setembro. O obxectivo deste programa é precisamente abrir espazos patrimoniais que a veciñanza e as persoas que veñan non coñecen e ao ter na súa merante parte pois en este momento usos privativos. Esta apertura irá acompañada de xornadas especializadas con conferencias e encontros nos que se exporá a importancia, digamos, de divulgar esta herdanza patrimonial e, por outra, levaránse a cabo toda unha serie de visitas guiadas que van a ser de balde durante eses días. Os espazos que van a estar abertos a estas propostas son San Martiño Pinario, son o Pazo de Rasoio, o Cementerio de Boisaca, o Instituto Galego de Información, San Agustín, Santa María de Conxo, o Psiquiátrico, o Cementerio e os Pazos de San Lourenzo e de Ramirás. Queremos producir con esta iniciativa un coñecemento e divulgar a nosa inmensa riqueza patrimonial dende unha perspectiva ampla, integrando edificios de usos civis e casas e por ser propiedade privada que en este momento son descoñecidas para a poboación. Neste sentido creo que é unha aportación interesante tamén a estas solicitudes e en relación á segunda parte e sobre todo pois a emenda presentada polo BNG que está aceptada por o Partido Popular, por suposto estamos de acordo nos dous puntos que se propoñen e consideramos que a aportación de recursos públicos por parte do Consorcio para a rehabilitación de edificios pois tamén debe estar condicionada para a súa apertura público en horarios suficientes. Neste sentido e nestes días, dende o Concello tamén nos pusimos en contacto coa xerencia do propio Consorcio de Santiago para trasladar esta solicitude que aquí aparece na emenda do BNG e teño que decir que en este sentido xa hai convenios dende o ano 2016 están presentes en todos eses traballos de rehabilitación de espacios e de edificios, xa hai convenios onde se condiciona esa rehabilitación precisamente á apertura. En este momento, polo menos aquí teño dous deses convenios, un, por exemplo, de 2017 do Consorcio, onde no punto 3 do convenio para o que é a rehabilitación da comunidade religiosa das Carmelitas Descalzas, no punto 3, co obxecto de garantizar o acceso ao interior da Igrexa do Convento do Carmen, a cidadanía, a comunidade abrirá durante os próximos 5 anos, durante todo o ano, no horario indicado a continuación. Días laborables de 8 a 9 horas, domingos de 11:45 a 1:30. Outro convenio máis antigo que tamén insta a facilitar o acceso. Por lo tanto, en ese sentido, coincidimos e traballaremos nesa liña, vamos a votar a favor e tamén a partir do mes de setembro, digamos, aquí un pouco tamén en traballo conxunto co Consorcio, nos gustaría contar tamén coa Universidade de Santiago para saber se é posible tamén abrir un convenio a 3 partes e poder ter máis visitas guiadas a eses edificios con guías especializadas e culturais por parte de posible alumnado tanto da Facultade de Xeografía e Historia ou dos mesmos cursos de turismo. Dito isto, polo tanto, compromiso e apoio a tanto as propostas do BNG para incluir a emenda como a propia moción. Grazas. Gracias, señor Hernández. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Señora Lois, agradezo a súa manifestación de que van a apoiar esta proposición, pero en todo caso simplemente suliñar que aparte dese voto favorable nos agradeceríamos que logo despois tivera un traslado á realidade, puesto que este tema arranca en setembro de 2015, onde adoptamos un acordo que instaba ao goberno local a promover unha liña de colaboración coa Xunta de Galicia e coas entidades titulares dos edificios que tiñan unha limitación de horarios na procura na medida en que se poida acalar e facilitar o acceso público e a posta en valor dese patrimonio. Despois diso, a vista de que non había ningún avance, fixemos unha pregunta o 14 de abril de 2016. Tardaron vostedes 20 meses en contestar e contestaron con evasivas. A pregunta foi respostada despois de facernos a pregunta, volvo a repetir, en abril de 2016, en decembro de 2017. Bueno, en decembro de 2017 vostedes viñan a recoñecer que eran temas interesantes para a cidade, útiles e necesarios para aumentar a estadía media, pero a verdade é que pois lamentaban
a súa incompetencia en relación coa competencia da Xunta, non? En relación coa súa incompetencia como goberno, non me tome a mal ese adxetivo, non? Consideraban interesante, pero a verdade é que non fixeron nada, señora Lois. Debería vostede saber que, bueno, botar balóns fora, exixir a Xunta de Galicia está ben, pero aquí o que solicitamos é que o goberno local faga o que está a facer a Xunta de Galicia. E, por exemplo, vostede debería de saber, supoño que o saberá, que a Xunta de Galicia pois ten nese convenio 5 igrexas están recollidas no convenio entre o Arzobispado e a Xunta de Galicia, 5 igrexas do noso concello, a Capela de San Marcos, a Capela Xeral das Ánimas, a Igrexa de San Bieito, Santa María do Camiño e Barciela. Nós o que queremos é que vostedes pois fagan o mesmo esforzo, coordinen coa Xunta, co Arzobispado, cos diferentes titulares, obviamente, cando actúa o consorcio, pois utilicen esa ferramenta para acadar ese objetivo e academos algún resultado. Eso é o que pedimos, resultados. Obviamente agradecemos o voto favorable, pero agardamos resultados. Moretti, nada que engadir. Paco, algo que engadir. Marta, algo que engadir. Entendemos aprobado por unanimidade a proposta coa emenda de engadega do BNG. Pasamos agora a varias dacións de contas. Unha é o punto 13, a dación de contas do escrito do BNG de cambio de portavoz a representante no Consello Asesor de Condecoracións, nomeando Goretti San Martín. O punto 14 é a dación de conta de escrito do BNG de renuncia de representación en Xade, e dada conta deste escrito non pudo incluirse na orde do día a dación de contas do escrito do PSDG a PSOE de renuncia de representación en Xade. Digo isto por se non teñen inconvinte en que sexa incluído na orde do día a efectos de poder tramitar a sustitución, porque senón teríamos que agardar a acción de contas do pleno de setembro para poder comenzar a tramitar a sustitución. Entón, é certo que o escrito do PSDG-PSOE de renuncia de representación en Xade foi presentado despois de ser convocado o pleno, pero non sei se teñen algún inconvinte en que sexa incluído na dación de contas para poñerlo a disposición de... Pero pregunto, é unha cuestión procedimental que senón hasta setembro non podemos nomear sustitutos, según nos informa o secretario. Volvo a repetir. Vale. O punto 14 da orde do día é a dación de contas do escrito do BNG dunha renuncia de representación en Xade. É certo que o señor Rubén Cela anunciara a súa decisión de non estar en Xade, pero como formaba parte dun acordo de inicio de legislatura, hai que facer unha renuncia expresa na totalidade do grupo municipal. O PSDG-PSOE presentou unha vez convocado o pleno tamén a renuncia de representación en Xade. Entón pregúntolle se teñen algún tipo de inconvinte en que sea incluída como un punto a maiores na orde do día para poder darlle cobertura a esas prazas, porque senón teríamos que agardar hasta setembro. Manuel, foi o que falamos outro día. Non, eu se lle preguntei ao secretario antes de sometelo a consideración. Unanimidade, non? O que a inclusión... Non, porque teríamos que declarar a urxencia do punto. A ver, home, eu creo que non é ningún cachondeo, é algo moi sinxelo. É unha cuestión procedimental. Pero, vamos a ver, alcalde, imos a declarar a ausencia dun punto concreto. Cal é o contido dese punto? A dación de contas do escrito do PSOE de renuncia de representación en Xade. Pero hai que votar a ausencia. Claro. Bueno, pois votemos a ausencia. É o que está Vale, pois votemos a ausencia. Claro, entendo que por unanimidade, non? Ou non? Votamos. Vale. Votos a favor da urxencia de incluir esa dación de contas. Ben. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois inclúese na orde do día da dación de contas do escrito do PSOE de renuncia de representación en Xade para poder tramitar as sustituciones. Moi ben. Seguiríamos. É unha cuestión procedimental, é que senón non podemos darlle cobertura hasta setembro ao Consello. A polémica xurde cando menos o esperamos. Debo estar moi cansado hoxe. O punto 15
e a dación de contas de elevación, aprobación definitiva do Regulamento de Funcionamento do Consello de Cooperación e Solidariedade, publicado no BOPO 17/7/2018. O punto 16 é a dación de conta de resolucións da Alcaldía e das Concellarías delegadas e acordos da Xunta de Goberno local. Todas estas dacións de conta están a disposición dos homes e mulleres do conxunto da corporación. E o punto 17 serían as declaracións institucionais, onde figuraría a declaración institucional a prol da regularización da educación social, a declaración institucional en apoio á plataforma da Casalonga Libre de Residuos e a declaración institucional en apoio a que se adique o Día das Letras Galegas a don Antón Fraguas. Hai que darlle lectura. Eu, por deferencia, porque están aquí, coido entre o público as representantes da declaración institucional en prol da regularización da educación social e, aínda que é un pouco extensa, daríalle lectura completa da declaración se non teñen problemas, porque levan agardando aquí horas para poder escoitala, e se non lle importa, señor secretario, podo darlle lectura eu? Sí, de nada. Estive lendo antes, é dicir, como é máis extensa. Entón, declaración institucional do Concello de Santiago de Compostela a prol da regularización da educación social. A profesión de educador social adquire rango universitario en 1991 coa publicación do Real Decreto 1420/1991 que xorde despois dunha ampla mobilización social reivindicativa do papel relevante deste perfil profesional no desenvolvemento das políticas sociais e educativas. A figura da educadora e do educador social en Galicia e en España é froito da combinación de tres históricas ocupacións: as educadoras e educadores especializados, as animadoras e animadores socioculturais e as educadoras e educadores de persoas adultas, todas elas diferentes pero converxentes na medida en que a súa actividade profesional se move nos campos da inadaptación, da alfabetización, da exclusión, da marxinación social, da integración, da capacitación profesional, do desenvolvemento comunitario, etc. Esta figura profesional foi ampliando a súa cobertura de acción asumindo unha amplitude de funcións que evolucionaron e se foron matizando nas últimas décadas co fin de construir unha identidade profesional de educación social. A súa rápida expansión é o reflexo do carácter dinámico, socializador e de transformación social da figura da educadora e do educador social. O Ministerio de Educación e Ciencia incorpora de maneira oficial a titulación de Educación Social tras a aprobación do Real Decreto 1420/1991 de 30 de agosto, polo cal se establece o título universitario oficial de Diplomatura en Educación Social, proporcionando desta maneira a formación profesional básica aos futuros profesionais a través da adquisición de capacidades, funcións e competencias adaptadas ao seu perfil profesional e aos contextos sociais onde a educación social está chamada a actuar. Como profesión de carácter pedagóxico que desenvolve a súa actividade nunha gran variedade de contextos sociais, entre os que está o educativo, desenvolveuse un amplio discurso, froito da rica experiencia dos profesionais e a súa confluencia co mundo académico universitario, o que debemos engadir o desenvolvemento das estruturas de participación e regulación da profesión, con colexios profesionais de educación social en prácticamente todas as comunidades autónomas, así como a creación do Consejo General de Colegios Oficiales de Educadores e Educadoras sociales no ano 2006. A día de hoxe, o seu papel é fundamental no ámbito dos servicios sociais nun Estado social e democrático de dereito, xa que a súa intervención garante dereitos tan básicos para a cidadanía como son a igualdade e a xustiza social. As profesionais da educación social traballan co obxectivo de axudar nun proceso de socialización que é clave para acadar unha sociedade máis equitativa, así como para conseguir o dereito ao desenvolvemento persoal que teñen as persoas destinatarias da súa intervención. Melloran competencias e actitudes, promocionan autonomía e independencia, preveñen e compensan déficits e inadaptacións sociais, favorecen a participación activa das persoas en grupos, así como a creación do tecido social e asociativo, promoven o traballo comunitario. Numerosas e indispensables funcións nunha intervención social sobre a base da educación e da aprendizaxe. O seu papel no ámbito da xuventude, da cultura, da educación e dos servicios sociais é clave para completar o abanico de disciplinas que, den distintas perspectivas, permiten unha intervención social integral, sobre todo en sectores clave como é o dos menores e as familias. Non obstante, pese a innegable contribución ao benestar social e ao recoñecemento da profesión como tal, cuns estudos universitarios que avalan e un colexio profesional que representa, a falta de regularización da educación social fai que non estean claros os límites e o alcance da mesma, tanto nas entidades públicas
públicas, nas entidades privadas como no terceiro sector. Este descoñecemento implica que con frecuencia se asignen a outras profesionais do ámbito social funcións propias das educadoras e dos educadores sociais. Estas circunstancias poñen de manifesto a necesidade dunha regulación da profesión de educación social como instrumento que visibilice, dignifica e reivindique o seu papel como axentes de cambio na nosa sociedade. O colectivo de educadoras e educadores sociais, así como outras cidadáns e cidadáns, teñen presentado múltiples solicitudes de petición de regularización da profesión de educación social a través dunha lei. Moitas entidades e institucións manifestaron tamén o seu apoio a esta iniciativa, entre as que se pode mencionar a modo de exemplo a Deputación de Jaén, de Sevilla, Córdoba, Almería, Cádiz, Segovia, León, Valladolid, Cabildo de Gran Canaria, Universidade de Extremadura, Facultade de Educación da Universidade de Salamanca, Facultade de Educación do Campus de Ourense, Universidade de Vigo, Parlamento de Navarra, Cortes de Aragón, así como numerosos concellos nas diferentes comunidades autónomas. Por todo isto, o Concello de Santiago de Compostela adopta os seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia a regularización da profesión de educación social en Galicia a través dunha lei galega de profesionalización de educación social. E 2. Instar a Presidencia do Goberno de España a desenvolver unha lei de regularización da profesión de educación social a nivel estatal, asinado en Compostela 16 de xullo polos 4 voceiros dos grupos da corporación. Si dá lectura ás outras... Xa lle dou eu a todas, sí? Moi ben, pues aí. Pasa. Pasa que me falta o texto definitivo do tema da declaración institucional para o DT ou este xa? E que se introduciu únicamente o cambio. Bueno, en este caso, o de instar, a parte resolutiva. Vou pasar a parte resolutiva, porque a parte expositiva está, e ademais non se encontran na sala os representantes. E a declaración institucional que se acordou, o acordo é o seguinte. O Concello de Santiago acorda amosar o apoio á veciñanza do Concello de Teo afectado polo proxecto dunha planta de xestión de residuos no lugar da Casalonga e acorda instar o Concello de Teo a Xunta de Galicia a que adopten todas as medidas necesarias de forma conxunta e coordinada dende un punto de vista institucional como administrativo e respetando a legalidade vixente para evitar a instalación da citada planta de reciclaxe na Casalonga e que se impulsen os cambios legislativos necesarios para que estas situacións e outras de igual gravidade non se dean en solos próximos a zonas residenciais de Galicia. Santiago de Compostela, 19 de xullo, tamén asinado polos 4 voceiros do grupo. E a terceira das declaracións é unha declaración institucional do Concello de Santiago para mostrar o seu apoio á celebración do Día das Letras do 2019 dedicado a Antón Fraguas. Antón Fraguas protagonizará o Día das Letras Galegas de 2019. Así o acordou o pasado 7 de xullo de 2018 o Pleno da Real Academia Galega celebrada na sede da institución na Coruña. Fraguas foi membro das Irmandades da Fala e do Seminario de Estudios Galegos na mocidade. Estudou filosofía e letras en Compostela, cidade na que deu clase na Universidade e posteriormente no Instituto Rosalía de Castro. Traballou no Instituto Padre Sarmiento, na Biblioteca da Sociedade Económica de Amigos do País. Foi director do Museo Municipal e posteriormente vencellou o seu inesquecible labor a prol do Museo do Pobo Galego, do que foi director e presidente do Padroado. A biografía de Antón Fraguas é un percorrido por boa parte da historia galega do século XX. Dedicou a súa vida ao estudo da cultura e do territorio galego dende distintos eidos. Cos seus traballos e conferencias contribuiu ademais a defender o galego como lingua de expresión válida para calquera coñecemento. Recibiu, entre outras distincións, o Pedrón de Ouro, a Medalla Castelao, o Premio Trasalva, a Medalla ao Mérito Cidadán e Cultural do Concello de Santiago, o Premio de Investigación e o Premio das Letras e das Artes da Xunta de Galicia, ou o nomeamento de Cronista Xeral de Galicia. Por todo exposto, o Concello de Santiago celebra con intensa satisfacción o acordo plenario da Real Academia Galega, polo que o Día das Letras Galegas de 2019 estará dedicado a Antón Fraguas, polo que acorda o Concello de Santiago de Compostela, como membro do Padroado do Museo do Pobo Galego e da Fundación Antón Fraguas, celebrar o Día das Letras Galegas 2019 cunha programación expandida dedicada a Antón Fraguas, ao cal ampliou a nosa vivencia e memoria do pasado común e sumou con intensa forza para construir o activo presente cultural que hoxe gozamos en Santiago de Compostela.
E punto 2, o Concello de Santiago comprométese a desenvolver unha ampla actividade cultural co objetivo de lembrar e reivindicar a aportación da figura e obra de Antón Fraguas e facelo non só o propio Día das Letras, 17 de maio de 2019, senón a desenvolver en colaboración con outras institucións culturais da cidade, onde o homenaxeado deixou unha pegada profunda co seu aporte vital e académico, unha programación anual de forte impacto en todo o territorio municipal a través dos centros educativos, cívicos e culturais. En Santiago de Compostela, 19 de xullo, os 4 voceiros dos grupos da corporación. E, polo tanto, antes de pasar a rogos, preguntas e interpelacións, imos a facer... Todo por unanimidade, lóxicamente, esas declaracións institucionales. Un descanso de 15 minutos.